Bos días, benvidos. Comezamos esta xornada relacionada co Prestige e con estes 20 anos que pasaron xa. Moitos lucemos canas, outros xa non as lucimos. Desafortunadamente, moitas cousas pasaron ao longo destes 20 anos e era de xustiza nesta data tan pechada que son os 20 anos, facer unha reflexión moi importante ao respecto do que foi o Prestige e o que é o Prestige a día de hoxe, porque os que vivimos aquí sabemos que o Prestige deixou un estigma e obviamente nos condicionou e nos condiciona absolutamente durante todo aquel tempo, non? A pregunta é clara, non? Estaríamos, se pasara unha catástrofe parecida a día de hoxe, que pasaría? E iso é o que me gustaría que ao longo das xornadas do día de hoxe se fora aclarando precisamente coa aportación das persoas que hoxe participan nesta mesa e as que lle temos que dar as grazas. Non sin antes agradecer a todos aqueles que van facer posible esta retransmisión, non só para os presentes, para que todo se escuite de maravilla, sino que tamén para que se siga por streaming, xa saben vostedes, pois seguindo os cánones que xa levábamos indicando no programa. E todo isto é posible gracias a Carmen Rey e Cristina Vázquez de Ecovás, a Pablo Courido e Anxo Miranda da técnica de FromaStream, a Julio César Castro Marcote, que nos cedeu este parador magnífico, fillo do Prestige, e Emilio Louro Milucho, representante de Fresco e del Mar, unha empresa que comercializa pescado de baixura, de pesca artesanal, e que creo que é precisamente outro dos fillos do Prestige esta empresa, non? Bueno, pois xa sin máis, este era o momento da presentación. Eu son periodista, falarei un momentiño, son periodista e fun o director da cadena SER, da Radio Nordés Cadena SER, no momento en que o Prestige embarrancou nas nosas costas e esta catástrofe natural tivo lugar aquí, na nosa comarca, non? Por tanto, sí que tamén tería moito que aportar, pero neste caso simplemente estou como moderador e presentador e pertencente a este comité organizativo destas xornadas que son Prestige 20 anos despois, que organiza Ecovás, que é Economía e Administración Empresarial para a Sociedade, que é un centro de investigación interuniversitario integrado por persoal investigador das 3 universidades galegas, e eu, para min, a verdade é que é un verdadeiro luxo, un honor pertencer a este comité organizador deste evento, xunto con María Loureiro e con Emilio Lucho, con Emilio Louro. Que decir de María Lourido, que non a coñeza, presentando a sociedade aquí na Costa da Morte, pois é catedrática de Economía, directora científica do Centro de Investigación Interuniversitario Ecovás e perito para a Fiscalía de Galicia no caso Prestige. Ela é a verdadeira artífice destas xornadas. María Lourido. Bueno, bo día a todos e a todas, moitas grazas aos asistentes, moitas grazas en especial aos alumnos e alumnas que nos siguen. É unha honra poder facer estas xornadas hoxe que engloban universidades, sociedade civil, medios, basicamente. Grazas pola acollida, é excepcional, foi excepcional. Grazas a todos os participantes de hoxe. Grazas a Ecovás tamén por financiar e apoiar, por suposto, as 3 universidades galegas que están por detrás de Ecovás. Como ben saben, nacemos cun obxectivo que non é somente promover a ciencia e a investigación na economía, senón que tamén temos esa outra pata que é para a sociedade. Por tanto, nacemos co obxectivo e ca visión de ser empáticos ca sociedade da que provemos. Por tanto, moitas grazas por estar todos aquí hoxe. Grazas, isto non quero que sexa un reparto de flores, pero nin se imaginan cantas chamadas de teléfono fixo aquí Pepe Formoso para que estemos hoxe aquí todos, nin cantas cousas tamén fixo Milucho Louro por detrás. Infinito agradecemento tamén a Paradores e a Julio Castro, que nos deu un trato de estrelas, basicamente. Benvidos a todas e a todas, espero que teñamos unha xornada moi interesante. Moitas grazas a Ecovás, un saúdo. Milucho Emilio Louro foi secretario da Cofradía de Lira durante 25 anos e coordinador de voluntariado e da carpa comedor instalada en Portocubelo, polo que pasaron máis de 70.000 voluntarios. Sabemos do que falamos, a día de hoxe as cicatrices están pechadas, Milucho, ou non? Simplemente é a maneira de introducirche. Sí, eu creo que as cicatrices non están pechadas, moito menos ainda supuran sangre. O que pasa é que, obviamente, todo se esquece, non?
pero bueno, tempo teremos despois na mesa, na segunda mesa para poder falar deste tema. Eu só tamén é unirme ao agradecemento a todos que fixeron posible facer este evento aquí con pouco tempo. Tenho que decir que foi unha forma express, moi atropellada, é iso que tivemos 20 anos por diante, pero fixámoslo así, en menos dun mes temos montado este evento, non? E para elo puse o papel fundamental tanto de Pepe coordinando medios e contactos distintos de vídeos que poderedes ver despois, e María, que foi a alma mater desta iniciativa, é posible estaremos aquí e intercambiar opinións e ver datos que hasta a fecha igual non foron suficientemente visibles, non? Podemos falar de experiencias, podemos falar do que pasou, pero poucos sabemos datos económicos, as consecuencias socioeconómicas e culturais incluso, e ecolóxicas, non? Entonces, creo que é un bon momento para facer esta reflexión 20 anos despois. Ojalá que non volvamos a repetir unha situación semellante. O que sí, eu empeñome en que cada ano que pase sí que me quero lembrar do agradecemento á sociedade civil, que fui a gran partícipe desta situación e pola cal fomos capaces de sair adiante, non? Se cerrou algunha ferida foi precisamente porque a sociedade estuvo á altura, non tanto os gobernos, non? Agora toca esa parte desagradable que presentarme a mí mesmo. Falei un poquinho por enriba e simplemente brevemente decir que 20 anos dan para moito. Eu son natural daqui da Costa da Morte, igual que Milucho, e isto vivímolo moi intensamente. Foron momentos moi difíciles. Afortunadamente, eu creo que a sociedade civil estivo á altura. Os medios de comunicación foronse poñendo á altura a medida que foron pasando os tempos, e os políticos un pouco máis tarde aínda, non? Pero bueno, isto todos sabemos, non é nada que vayamos a descubrir agora. Si que é certo que daquela houbera un medio de comunicación aquí que transmitira e que contara e que sobre todo se servira como elemento catalizador para que o resto dos medios do resto de España se sentiran a gusto, non só os da cadena SER, que era a emisora que eu representaba naquel momento, que obviamente encargarse da logística e organizar as entrevistas, os sitios a visitar. Imaginadevos, non? Chegar a un sitio e non coñecer nada, pois ten as súas dificultades, ou saber con quen falar ou con quen non falar. Foi unha labor moi importante que creo que o fixemos o mellor que pudemos, froito dese estrés polo que estábamos originados. Imaginadevos, naquel momento o COVID era o foco mundial dunha catástrofe ecolóxica de dimensións insospeitadas ao principio e bueno, desafortunadamente as primeiras respostas non iban na liña que tiñan que ir, non? Sobre todo porque se negaba unha evidencia, non había tal catástrofe, non pasaban ninguna desgracia, minimizábase desde moitos sectores este tema, algo que nos alporizaba a propia sociedade e a sociedade civil que de todo o mundo se achegou á Costa da Morte a botar unha man, esa marea blanca que ao pouco tempo chamábamos de blanca pero xa era negra porque desafortunadamente misturado co chapapote inmediatamente se trastocaba ese color blanco en negro, non? E, bueno, esas estampas terroríficas de tirar unha pedra e que non se enterrara no mar, que pasou aquí, pasou na praia de Simprón, en Lira, que veías que era natureza morta, non? E sobre todo con moi pouca esperanza de que a xente estuvera facendo o que tiña que facer, non? Bueno, a miña presentación, a miña reflexión agora mesmo é esta. A partir de agora paso a ser tamén moderador destas mesas. Graciñas a todos, graciñas por convidarme. Comezamos xa con esta mesa que se chama A Ciencia Galega co Prestís. Para que isto se desenvolva dunha maneira o máis efectiva posible, vamos a invitar, temos un ordenador onde se pasan as presentacións dos convidados, vamos a invitar a que vayades os protagonistas subindo de un en un, e despois, máis que nada para que haya unha visibilidade desas presentacións, e despois o que vamos a facer bueno, pois que todos suban ao unísono para crear esa pequena mesa de debate, para o cal xa prego, por favor, que as intervencións sexan deses 10 minutos estipulados para que haya tempo despois para esa mesa de debate onde subiredes xa todos os protagonistas. Sin máis,
cedo a palabra e invito a que suba a esta mesa a Ricardo Beiras, que é catedrático de Ecoloxía da Universidade de Vigo, que nos acompañe. Decir de Ricardo Beiras que é director da Estación de Ciencias Mariñas de Toralla, é catedrático de Ecoloxía da Universidade de Vigo, ademais leva máis de 20 anos traballando con contaminantes mariños e publicou múltiples traballos acerca deles en revistas especializadas. Ricardo, o seu turno. Moitas gracias, Pepe. Vou intentar poñer a presentación aquí. Bueno, eu son, como me acaba de presentar Pepe Formoso, catedrático de Ecoloxía na Universidade de Vigo. Polo tanto, o meu papel aquí é intentar trasladarvos unha idea moi resumida nestes 10 minutiños do impacto ecolóxico que tivo o Prestixio, de algúns exemplos concretos. Bueno, concordo con a organización en que o interesante é que señamos dinámicos e que logo poidades facer as preguntas que consideredes. Pero antes de nada, quero decir que, ademais de ser catedrático de Ecoloxía, son cidadán deste país, desta sociedade, e, polo tanto, resultou enormemente complicado, no seu momento, incluso agora, que pasaron 20 anos, limitarme ao terreo da ciencia e os métodos científicos para avaliar estas cousas, porque, como ben dixeron xa na presentación, foi algo que nos tocou tanto a fibra sensible que hubo que facer un gran esforzo dende o punto de vista da ciencia para manternos no terreo da obxectividade, non? De feito, bueno, a miña presentación vou ir moi rápido porque é un pouco longa e non ten moito interés a primeira parte que todos conocedes de, digamos, as deficiencias na resposta ao evento, e voume centrar sobre todo na última parte. Aínda que a maioría da xente que xestionou a catástrofe non o sabía, que se fai cando hai un accidente, unha marea negra, está protocolizado. Está protocolizado porque, como sabedes ben, o Prestixio non foi a primeira, nin moito menos, marea negra da historia de Europa ou do mundo, non? Houbo moitas dende os anos 60, moi importantes, igual de importantes, e, polo tanto, algo se aprendeu. En Estados Unidos, por exemplo, aprenderon moito con o caso do Exxon Valdez, porque, ademais, afectou unha zona en Alaska que tiña moito valor natural, e se fixeron moitas cousas, de maneira que nesta primeira parte o que vos poño aí é simplemente que hai unha xerarquía no que se fai cando hai unha marea negra, e esa xerarquía consiste en intentar predecir a donde vai a ir esa mancha de petróleo. A continuación, se non se consigue evitar combatir o derrame, combatir a mancha no mar, evitar a toda costa que chegue a costa, valga a redundancia. En cuarto lugar, protexer aqueles enclaves da costa de especial interese, pois típicamente zonas de acuicultura ou de marisqueo, e solo finalmente, se xa se fixo todo anterior mal, entonces limpar as praias. Para a predicción da mancha, no seu momento, aínda que dende o punto de vista do goberno español non se fixo prácticamente nada, había uns modelos bastante bons do Instituto Superior Técnico de Portugal, e este é unha predicción que fixeron no seu momento, e esta é a comparación da deriva da mancha predita polo modelo portugués con a real. De feito, son tan parecidas que eu xa non lembro exactamente, isto de hai 20 anos, xa non lembro exactamente cal e cal, non? E os números son os días de novembro, e vedes como clavaron esa predicción. Entón, esa información científica, esos medios, habíaos para predecir a deriva da mancha. Sin embargo, bueno, pois como sabedes, non se logrou evitar que a mancha chegara á costa. Respecto ao combate no mar, en aquel momento, e tamén teño que decir que afortunadamente hoxe en día a situación cambiou moito, en aquel momento, como sabedes, non existían en España os medios axeitados, o que se chaman barreiras oceánicas, que vedes aí na imaxe, e, bueno, pois hubo que facer o que todos sabemos, non? Europa tiña varios barcos especializados en loitas contra mareas negras, España non tiña ningún, e, polo tanto, bueno, pois os barcos que loitaron, como sabedes, pois foi, como ben dixeron na presentación, a sociedade civil, non? Que cubriu o oco que tiña que ter cuberto a administración. Respecto á protección de enclaves, que credes que vos diga? Pois, por exemplo, lugares de tan importante valor ecolóxico como a Illa de Ons ou as Illas Cíes, pois foron, como sabedes, afectadas de cheo. Non se tomou absolutamente ningunha medida
para tratar de evitar que estas zonas de especial interés estiveran especialmente protegidas. Respecto á limpeza da costa, os manuales do ITOF din a limpeza debe ser manual, retirando a menor cantidade posible de area, e isto é o que fixeron, por exemplo, creo recordar que esa imaxe é da zona de Aguiño, pero non recordo exactamente, non? Como vedes, limpeza manual. Finalmente, respecto ás actividades de limpeza relacionadas con o sustrato, hai que preocuparse de que as técnicas non fagan máis daño que o propio petróleo. Isto está tomado do manual do ITOF, non? Que é moi anterior ao Prestige. Bueno, estas imaxes non son de Galicia, vale? Son de outros sitios, porque non somos os únicos que a veces cometemos erros. Este tipo de maquinaria pesada, como a que se ve aquí abaixo á dereita, é totalmente desaconsellable dende o punto de vista ecolóxico, porque fai que a sucesión ecolóxica para recolonizar ese litoral teña que empezar desde cero. É moito peor utilizar esa auga quente a presión que utilizar uns métodos máis suaves de limpeza. Estamos aquí na Costa da Morte. Obviamente, un dos recursos máis afectados foron os percebes, non? Bueno, nestas imaxes simplemente vos mostro con esa línea vermella que tedes nas gráficas o límite superior de hidrocarburos que existía na regulamentación para poder comercializar ese marisco. E como vedes, pois toda a zona da Costa da Morte evidentemente excedía con moito eses niveles, con o cual houbo que interrumpir a explotación desas importantes especies, pero digamos que a mensaxe positiva é que, como vedes na imaxe da dereita, ao cabo de 4 ou 5 meses xa a maior parte dos bancos tiñan niveles que xa permitían de novo a comercialización, non? De maneira que unha mensaxe que tamén se repetiu moito no momento é que os efectos ecolóxicos das mareas negras son reversibles, por sorte, non? Son recuperables e non se extinguen as especies afectadas. Este é simplemente unha figura que puxen rapidamente para comparar outros recursos, en este caso nas Illas Cíes. Os triángulos son os percebes, pero tamén, por exemplo, o ourizo de mar ou a navalla alcanzaron en Cíes niveles moi altos de hidrocarburos, en algúns casos superando, en outros rozando os límites legais, pero, como vedes, se recuperaron. E unha cousa interesante, se vos fixades esta pequena, non o podo sinalar, pero se vos fixades o inverno seguinte, en xaneiro do 2003, hai ese pequeno repunte, ese pequeno rebote, non? Por exemplo, nos datos de hidrocarburos en Navalla de Cíes. Isto se debe a que ao inverno seguinte, con os novos temporales, se remobilizou parte dese fuel que estaba nos fondos, e hubo un pequeno rebote, por sorte non demasiado grande. Non teño tempo aquí para entrar nos contidos técnicos desta imaxe, pero sí é moi importante, e seguro que as contribucións de Ecobas e de Economía falaron moito desto con moita máis propiedade do que podo decir eu. É moi importante asignar a causa das perdas económicas, non é só saber que, porque a contaminación por petróleo e por hidrocarburos existía xa en Galicia en moitos sitios, na ría de Ferrol, por exemplo, non? Previamente ao Prestige. Entón, como podemos científicamente saber que ese hidrocarburo é do Prestige? Existen técnicas que se chaman fingerprinting, pegadas digitais, de maneira que se nos tomamos mostras do petróleo en un organismo vivo, dos hidrocarburos, debido ás proporcións de certas moléculas de alto peso molecular moi estables que tedes aí pintadas, esas proporcións poden ser iguales ás do fuel do Prestige, como é o caso dos puntos na gráfica de arriba, nos sitios do 9 ao 15, que ademais coinciden, como vedes, nos círculos vermellos, que son lugares da Costa da Morte e das rías do norte, digamos, das Rías Baixas. En cambio, en outros sitios, o fuel, por exemplo, na figura B abaixo, o fuel non sigue os hidrocarburos non siguen ese fingerprinting, non son hidrocarburos procedentes do Prestige. Por tanto, existen ferramentas químicas para saber si estes recursos afectados dependen directamente do fuel do Prestige ou non. Finalmente, bueno, as miñas dúas últimas imaxes, finalmente a cuestión das aves mariñas, bueno, todos temos na cabeza, digamos, imaxes dese estilo, non? De aves petroleadas, pero isto é, digamos, o máis burdo do efecto, o efecto no primeiro momento, pero existen outros efectos máis difíciles de seguir porque son efectos subletais. Entonces, por exemplo, compañeiros da Universidade de Vigo estudiaron
o que se chama en ecoloxía a fitness, a eficacia biolóxica das poboacións de cormoráns, de corvos mariños. Por resumir moito estas imágenes, o que viron é que esa eficacia biolóxica medida como a capacidade para reproducirse, a capacidade das crías para sobrevivir, nos momentos anteriores ao Prestige, que son eses puntos blancos, era moi superior ao ano 2003, que é o punto negro, que é o momento inferior ao Prestige, non? Os animales poñían os ovos máis tarde, que é a primeira imaxe, o número de ovos por niño era máis baixo, que é a segunda imaxe, as reservas dos ovos eran menores e o número de ovos de crías que sobrevivían eran menores. E incluso, e isto é moi interesante científicamente, incluso no 2012, fixadevos, o sea, 8 anos despois, non, aproximadamente, 7-8 anos despois do Prestige, seguía existindo diferencias significativas en fitness entre as poboacións de cormoráns de zonas afectadas, que son os puntos negros comparadas con as non afectadas. E finalmente, esta é a miña última imaxe, e sinto, Pepe, se me estendín un pouco. Vas en tempo. Fenómeno. Quedanche 20 segundos, pero vale. Remátaos con calma e tranquilidade esta última. Pois esta última imaxe realmente é das poucas demostracións científicas, que non é nada fácil isto, porque todos, evidentemente, con as imaxes da Marea Negra, todos temos en mente que ten que haber algún efecto, pero para cobrar unha indemnización non nos basta con a nosa intuición, temos que demostralo con datos técnicos. E isto é dos poucos estudios científicos, en este caso realizado polo Instituto Español de Oceanografía, donde se mostra á esquerda os lugares máis afectados nos sedimentos mariños dos fondos de bancos explotados, en este caso de cigala, ¿no? de Nephrops, de esa especie que vedes aí, que todos conocedes. Vedes eses colores laranxas e amarelos que corresponden na imaxe pequena ás zonas onde existía máis fuel no fondo, e a dereita, na gráfica da dereita, o que se compara é as capturas de cigala antes e despois do Prestige. De maneira que as zonas en laranxa son lugares onde disminuíron as capturas, e as zonas en azul oscuro, que prácticamente non hai, pero hai un pouquiño aí no sur das Rías Baixas, son as zonas onde aumentaron as capturas, de maneira que evidentemente en toda a zona da plataforma continental próxima á Costa da Morte, como vedes, predominan os colores laranxas, é dicir, hubo unha disminución significativa das capturas. Non son datos científicos que a mellor vos poden parecer, bueno, pois tiña que ser así, pero hai que demostrarlo con números porque é a información que logo nos permitiría, digamos, reclamar indemnizacións. E nada máis, encantado de vir, moitas gracias a Ecovás por invitarme, espero que no coloquio poidamos ter ocasión de calquera curiosidade que teñades sobre o tema do impacto ecolóxico, pois aquí estou. Ricardo, moitas grazas, damoslle paso xa a María Loureiro, que é catedrática de Economía. Ricardo. María Loureiro, dicíamos, é catedrática de Economía, directora científica do Centro de Investigación Interuniversitario Ecovás e perito para a Fiscalía de Galicia no caso Prestige. A verdade é que a min me emocionou moito ter a oportunidade de coñecer a esta muller, porque ela foi a responsable do informe que a Fiscalía tivo en conta para que se dimensionara como correspondían os efectos devastadores desde o punto de vista económico do Prestige. María Loureiro, por favor. Loureiro, que temos a praia de Loureiro aquí ao lado. Claro, entre que non sei para onde mirar. Moitas grazas, bueno, bon día a todos, grazas por a presentación. A primeira cousa, agradecer non só quero agradecer aos colaboradores, e algúns aquí están na sala, María Alló en concreto, aínda que por cuestións que non veñen ao caso, tiven que firmar o estudo, pois, obviamente, houve un equipo por detrás, un meu equipo de investigación. Ben, pérdidas económicas do buque Prestige, como as presentamos, por que, como procedemos. Eu comecei a traballar nesto de puro interés persoal, pero despois finalmente se plasmou na pericial que levou a Fiscalía por pura casualidade. Casualidade tan obvia como que un día El País veu a facerme unha reportaxe dun traballo que acababa de publicar estritamente científico, pero relacionado co Prestige. Total, que fixeron unha moi boa entrevista, moi grande, apareceu bastante extensa na zona de Santiago de Compostela e me chamou a Fiscalía.
A partir daquela, pois, comecei a contribuir con eles e a presentarles todo o traballo que tiña feito, que era moito, de distintas vertentes e maneiras, para conxugalo todo nunha pericial conxunta. E así foi, mera casualidade. Casualidade porque era a primeira vez en España que se facía, casualidade porque non había recursos ex ante para facelo, casualidade porque era bastante arriscado facelo, casualidade porque non estábamos preparados para falar de miles de millóns, porque tiñamos un contexto no cal o dano era sempre infravalorado, basicamente se baseaba en cómputos de dano relacionados co máximo disponible que o FIDAC tiña para compensación, que era en torno a 150 millóns de euros. Basicamente había a idea de que non podíamos reclamar máis de 150 millóns de euros pasara o que pasara. Entón, a alguén da Universidade de Santiago se lle ocorre reclamar o dano económico total ocasionado, considerando que a Fiscalía buscaba ese número, xa que a Fiscalía quería representar o dano social ocasionado polo Prestige. Non só na peixe, non só nas pesquerías, non só no turismo, a todos nós. Isto foi un pouco o que fixemos. Computamos os danos directos aos recursos pesqueiros, os danos tamén industriais, incluso o transporte, sector marítimo e o ámbito do turismo, danos á saúde ocasionados aos voluntarios, dos que tiñamos datos, e tamén o dano ambiental puro que no noso sistema xurídico se pode reclamar. E dano ambiental puro é basicamente o estigma ocasionado, o dano ocasionado por o Prestige, o dano emocional. É como o dano ambiental puro é un reflexo de que ti sofres un dano a pesar de que non necesariamente teñas que vivir aquí en Muxía para solidarizarte ca sociedade, sentirte fatal e demais. Ben, isto configurou que foi a reclamación total da Fiscalía. Era por primeira vez que se facía. Habitualmente solamente se reclamaba os danos pesqueiros e acabouse, porque basicamente tamén o que animaba o FIDAC a reclamar. Nen siquiera consideraban nos manuais que se debería incluso reclamar danos derivados, non vai a ser que se doble contabilizara. Entón partimos desa base. Tratamos de convencelos do seguinte, de que non iba a ser a primeira vez que se empregaran técnicas científicas e académicas para mirar estes impactos ambientais, de que isto se facía a cotío, por exemplo, en Estados Unidos, de que xa se fixera unha primeiro exemplo, unha primeira tentativa no caso do buque Erika en Francia, e así sucesivamente, que non seguíamos esa tradición. Tamén tratamos de convencer no senso de que empregábamos fontes oficiais. Segundo o INE, era bon e era adecuado para decirnos canto estaba a aumentar a inflación, pois igual de bo, igual de adecuado, nos tiña que ser para indicar canto se perdera no prezo do pescado galego, por exemplo. Tamén considerábamos efectos máis a curto prazo e a medio prazo. Por que? Por la causalidade que comentaba Ricardo. A medio prazo é máis complexo amosar a causalidade, a relación causa-efecto entre isto foi polo Prestige. Especialmente porque os abogados do FIDAC sempre tiñan outras elaboracións. Non somente foi polo Prestige, é que houve un cambio de demanda internacional e non sei que cousa. Entón, cando menos queríamos asegurar a relación causa-efecto entre impacto económico e buque Prestige. No sector pesqueiro, o que comentou Ricardo é certo, a partir do levantamento de vedas, víase que foran relativamente efectivas a hora de aumentar de volta as capturas. Entón, podemos decir que houve unha perda en capturas das 24 especies comerciais galegas máis populares, relativamente, chamémoslle, controlada, non necesariamente pequena, pero controlada no tempo. Isto en termos biolóxicos, pero agora ben, en termos económicos, o que temos que ver é non somente a perda no que é o volume que pasa polo mercado, que xa é considerable, que o teño aquí presentado, as perdas para Galicia, Asturias, Cantabria e País Vasco, non somente perdeu Galicia, senón que perdeu toda a cornisa cantábrica, en pesca, as perdas en lonxa, senón tamén a perda da imaxe. E aí os mercados funcionan de outra maneira, e os prezos tardaron moito máis en recuperarse. Houve o que se chama estigma ambiental, e o estigma ambiental caracterízase porque a demanda se retrae. E deixas de comprar un produto porque non o consideras saudable ou non te sintes cómodo ou che dá un pouco de repelús, por decirlo de alguma maneira vulgar. O exemplo máis bonito dunha persoa que tratou de pelexar polo estigma é esta foto.
que lle serviron mexilóns e todo o mundo estaba dicindo a ver se os come, a ver se atreve a comelos. E comeuno un profesional. Este é un exemplo de que había tan pouca, confianza en determinados produtos galegos que hasta había temor a que o príncipe daquelas rei agora non se atrevera a comer o mexilón. En termos de prezos, houve unha caída ben sustancial. Estos son datos do INE, que nosotros presentamos na pericial para asegurar. Segundo vale o INE para medir a inflación, ten que valer para medir prezos galegos. Acabouse. E como ven aquí, hai un cambio estrutural na liña de prezos. Anterior ao Prestige, o produto galego tiña un plus de un 15 ou 20% do sobreprezo con respecto á media nacional. Agora ben, pasa o Prestige, é idéntico, basicamente establecemos prezos, nos baixamos o estándar de prezos nacionais, perdendo ese plus galego. O plus galego perdese en todo, perdese en crustáceos, perdese en moluscos, perdese en pesca de baixura, en todo. E entón, era moi interesante para nós ver as perdas de imaxe en xeral, a canto computaban. Bueno, as perdas de imaxe foron moi significativas e para velas estudamos o que se chama o estigma relacionado coa exposición dos medios. E para iso fixemos un estudo bastante intensivo de recolleita de datos e información publicada do buque Prestige desde o seu acontecemento hasta o ano 31 de 12 de 2006. Tiñamos escaneado todas as portadas, todas as noticias, todas as contraportadas, absolutamente todo, e despois íbamos calificando se a noticia era positiva, negativa ou neutra con respecto á información presentada. E o que víamos é que, efectivamente, en resumidas contas, o que se observaba claramente é que os medios, definitivamente, ou a exposición mediática negativa afectaba o prezo de mercado, o que se chama estigma ambiental puro e duro. E víamos tamén como nunha tendencia de prezos, hasta despois de 5 anos, ainda había unha tendencia decrecente. En resumidas contas, non me vou a perder en demasiados cadros aquí, pero contarlles que, aínda que tiñamos estimacións bastante ben acaídas e demais, decir que as perdas de imaxe foron moi significativas e foron superiores ás perdas económicas de capturas. E iso é moi importante. E iso se amosa se fai unha pericial económica, porque ao mellor desde a perspectiva biolóxica non se ve. Desde o sector da acuicultura, tamén, por suposto, sufriron, tiveron que facer manexos, en vez de pasar ao mercado fresco, pasaron en vez de fresco, foi ao conxelado, ou foi á conserveira e demais. E fomos así, pouco a pouco, estimando todas as perdas en todos os sectores comerciais dos que dispoñamos de datos oficiais. Datos que, por certo, eran contrastados cas cofradías, e daí ven a relación que teño con Milucho desde hai moitos anos, que íbamos contrastando e íbamos vendo. Non lles vou a falar do sector conserveiro, pero tamén foi unha mágoa para o sector conserveiro pequeno, de pequeno calibre, en especial aquel que estaba vencellado á explotación de recursos locais, aquel que era máis para gourmet, aquel que facía cousas máis bonitas para expoñer o produto galego a nivel internacional. Ese foi o que levou o machacazo, porque o outro adaptouse moito, se non viña daqui, viña do outro lado. Non lles vou a contar tamén os temas de transporte, que tamén perdemos, pero voulles dar solamente unha pincelada do que foron as perdas turísticas e xa paso á conclusión. As perdas turísticas, decían inicialmente, pero si Galicia se puso de moda, ahora nos viene máis gente. E claro, os datos iniciais amosaban que efectivamente, a finais do ano 2002, principio do 2003, viña moita xente á Costa da Morte. Pero o que acontecía eran datos de visitas diarias de xente que vía a praia ou se viña a limpar ou se marchaba. Non era o turista que nos entendemos, era un visitante, non pernoctaba. De feito, o que se ve claramente é que houve perdas turísticas por dous motivos, porque a pernoctación decreceu de maneira moi sustancial nos primeiros anos despois do Prestige, e a maiores os que quedaban a pernoctar no verán, por exemplo, na época estival, gastaban moito menos, de acordo, por certo, aos datos do INE. Entón, fomos amosando así o que foi a perda económica no sector turístico, tanto galego como da costa cantábrica española, tamén Asturias, Cantabria, País Vasco, se viron afectados pola mesma tendencia. Viñan menos, facían estadías máis curtas e gastaban menos, aínda que no momento 2002 houve o que se chama o turismo de catástrofes, de vir a ver. Ben, isto son
con respecto aos dous sectores económicos máis importantes. Cantos minutos me quedan? Xa remataches. Xa rematei. Pois xa lle concluyo entón agora amosándolle cal foi o total pedido pola Fiscalía e en como está agora a cousa, vámolo ver. A todo isto tamén fixemos análisis input-output, porque que perdas en pesca tamén significa que a persoa que ten unha empresa de xeo tampouco vende, o de redes tampouco vende. O resulta que tamén probablemente a persoa que ten o restaurante tamén se ve afectada. Entón, resumido, a curto prazo, danos a Galicia máis de 2.000 millóns de euros. A España, a curto prazo, 3.597. A medio prazo, total, España, 4.333. Isto foi o que se pediu, con datos oficiais. Aínda así, pois ao mellor pasarei a historia como la loca de turno, porque certamente despois vamos a falar dos medios. Moitas grazas. Grazas. Dámolle paso ao seguinte ponente, que non é outro que Antonio García Ayud. Vouno presentando xa, mentre se vai tomando posición. Antonio García Ayud é presidente da Fundación Lonxanet para a Pesca Sostible e profesor de Antropoloxía Social na Universidade da Coruña. O seu campo de investigación céntrase principalmente nas pesqueiras de pequena escala. Traballou en materia de análise do impacto social do Prestige nas comunidades locais. Antonio, benvido. Gracias. Bueno, a verdade que pensei que iba a ser unha mesa redonda, o erro foi meu por non preguntarlle a María, e non fixen presentación. Entonces, bueno, o que vou abrir un pouco é, digamos, unha introducción de 5 ou 6 minutos, non? Para un pouco para aproximarnos un pouco á perspectiva social, especialmente na perspectiva que é o que lle interesa a antropoloxía, non? Desde a perspectiva sociocultural. Bueno, pois, obviamente, primeiro, por que aconteceu eso? Era a cuarta, digamos, non era a primeira, non era a primeira accidente donde había derrame de petróleo, era o cuarto, non? Estaba o Orquiola, o Policomander, o Marexeo e o Prestige, non? Entonces a pregunta é, bueno, habrá un quinto, non? Entonces unha cuestión que eu penso que está na cabeza de todos en principio, non? Entonces, estadísticamente, digamos, non é imposible que haya un quinto, verdad? Entonces, que se está facendo para evitar que un quinto accidente, entre comillas, o de accidente, digamos, aconteza nas costas galegas, especialmente, pero en calquer costa, digamos, en este caso do globo. Por que plantexo e por que cuestiono a definición de accidente? Bueno, a definición de accidente se cuestiona basicamente porque ten un componente de aleatoriedade realmente que parece que esculpa, non, digamos, que realmente un accidente teno calquera. Realmente, accidente, digamos, é un suceso fortuito non esperado, non, e que ten consecuencias e impactos negativos, non, para sobre todo, para o ambiente e as persoas. Bueno, realmente hai condicións que favorecen, digamos, en principio, o desenvolvemento de accidentes, ¿no? E esas condicións son, digamos, as que caracterizan o contexto sociopolítico e económico, en este caso, do ano 2002, e seguintes e anteriores tamén. Por que? Bueno, pois, simplemente porque falar de accidente incluso desde a perspectiva da construcción da opinión pública a través dos mass media, a través dos medios de comunicación e a través un pouco tamén da narrativa política, da administración, parece que é un feito alleo, digamos, e esculpa, digamos, a terceira. A culpa vai directamente sobre o capitán, pero hai, obviamente, un contexto, digamos, que hai que interpretalo para entender por que aconteceu o do Prestige. E a forma de interpretalo non solamente, digamos, afecta a ese tipo de, en principio, de catástrofes ambientais producida por un accidente tecnolóxico, senón que, como diría, bueno, pois, nese mismo ano, Antoni Giddens, que é un teórico da socioloxía, pois deronlle o premio Príncipe de Asturias e precisamente por
un dos aspectos por que se recoñece ese traballo é por haber definido a sociedade do risco. É dicir, a sociedade do risco ou da incertidumbre fabricada por quen? Fabricada precisamente polos instrumentos, digamos, en este caso, tecnolóxicos e científicos para construir, digamos, para aportar claves, non? E facer posible o progreso. Non? Eso, digamos, isto que significa? Significa basicamente que cando falamos de progreso, digamos, no século XX, no século XXI, estamos falando de desenvolvemento económico, estamos falando de desenrolo, etcétera, etcétera, etcétera. Eso que significa? Que un modelo económico, digamos, global, en donde se prioriza, digamos, os beneficios, donde se busca basicamente a monetarización da acción, non? E do modelo, bueno, pues obviamente hai unha tendencia, lógicamente, moi racional, que é intentar reducir eses costes, non? E a reducción de costes implica, obviamente, a reducción de costes en elementos necesarios para a seguridade, digamos, ten como resultado, obviamente, que se produzcan este tipo de cousas. Por que? Bueno, pois, porque, obviamente, o Prestige tiña máis de 25 anos, monocasco, xa estaba a punto de ser desguazado, unha tripulación de leva, digamos, se aplicaron todos os modelos, digamos, que reducían realmente, digamos, os costes de transporte dun petróleo de mala calidad dun lugar a outro. E, obviamente, esa búsqueda de beneficios rápidos, non? A costa da seguridade ambiental e da xente, pois ten como secuencias. Entón, non foi un accidente, digamos, non foi un accidente fortuito, senón que se daban as condicións necesarias que están por detrás da observación inmediata, digamos, que proporciona, que favorece, digamos, a creación dese accidente. O mismo, digamos, a mesma lectura que se lle fai, digamos, a este contexto, se lle pode aplicar a un montón de contextos, non? E de sucesos que non están relacionados, basicamente, bueno, pois con este modelo. Por exemplo, a desertificación, neste caso, dos llanos venezolanos, donde, bueno, pues de un montón de animales, en este caso de terneras, ¿no? de vacas, digamos, pastan a costa de deforestación de toda unha zona virxe, unha zona selvática, digamos, con afectación incluso ás comunidades orixinarias que viven ali. ¿No? Eso é razón de buscar pastos baratos a costa, en este caso, da xente e do medio ambiente. O mismo se podría decir das vacas tolas, porque as vacas tolas, bueno, porque se reducen os costes en seguridade animal, en sanidade animal. Entón, ese tipo de lecturas, digamos, están detrás moitas veces de acontecementos que teñen unha trascendencia importante, como no caso do Prestige. Bueno, de que vou a falar? Bueno, que podo aportar na discusión que se pode bueno, as temáticas que toca a antropoloxía son moitas e variadas, porque o suceso é complexo, pero vou a limitarme basicamente a varias cousas, non? Primeiro, os afectados. Quenes son os afectados? Desde a perspectiva non solamente económica, sino tamén emocional e tamén desde a perspectiva da imaxe. Bueno, solo decir que, obviamente, como dixo María Loureiro, bueno, o sector pesqueiro, o sector turístico, o sector conserveiro, etcétera, etcétera, non? Pero, bueno, sobre todo, afectou, digamos, o sector pesqueiro máis vulnerable, non? En este caso, que está da costa galega, que é a pesca artesanal, ou a pesca de baixura, ou a pesca de arte menores. Afectou especialmente, e é o máis vulnerable, por qué? Porque as alternativas económicas á pesca de moitas poblacións costeiras basicamente é tan baixa que ou teñen a pesca ou emigran ou digamos, ou se quedan na casa, pero obviamente en unhas condicións económicas bastante bueno, deficitarias, non? Hai que pensar tamén que no ano 2002 en Galiza había cerca de 200.000 familias, son un porcentaxe máis do 35%, en este caso da población galega. No ano 2002 tiña un salario ingreso, digamos,
ingreso que situaba a esa población no umbral da pobreza. Entonces, ¿eso qué significa? Significa que non solamente os pescadores, que en definitiva as administracións pois trataron de integrar, digamos, de compensar económicamente as perdas por deixación de pesca, non? Pero hai outra serie de actores vinculados tamén á pesca, vinculados tamén á costa, que tamén foron perxudicados. O salario o ingreso dun xubilado no ano 2002, xubilado do mar, estaba en torno a 350-500 euros mensuales. Non? E hai que pensar que na pesca a xubilación, pode ser unha xubilación incluso aos 55 anos, porque teñen un coeficiente de perigosidade que reduce por cada ano traballado no mar, pois contabilízase bastante máis, non? Un pouco máis. Entonces, con 350 euros ao mes ou 500 euros ao mes como máximo, neste caso unha familia, non? Que ainda ten que seguir apoiando moitas veces a fillos, pois tiña, digamos, os xubilados tiñan, digamos, como complemento, digamos, unha actividade, digamos, basada na pesca, entre comillas, deportiva, pois complementaban parte do salario que pescaban, non? Con esa pesca deportiva. Entonces, pois realmente o Prestige tamén afectou a aqueles pescadores xubilados, non? Que complementaban seus ingresos con esa actividade que obviamente non era unha venta formal, non? Pero en certo modo, dentro das comunidades locais había unha certa permisividade acerca de que isto pudera suceder, porque os pescadores de hora eran xubilados de mañán e de unha forma podían seguir facendo, digamos, mentres non se resolvera, digamos, unha cuestión básica económica. Entonces, estes xubilados non entraban tampouco dentro da perspectiva formal, de análisis formal, non de quenes son os perxudicados. Antonio, si podes ir rematando xa, si faz o favor. Vou rematando. Logo, quizás sala adiante tamén o tema das reaccións diferenciales ante de diferentes zonas norte-sur, de por que reaccionaron, por que se organizaron millor no sur, por exemplo, que no norte, non? A hora de, hora de afrontar o que é a propia marea, evitar. O papel dos voluntarios. Por que un voluntario? Porque que non ten nada que ver co mar, inicialmente, digamos, se acerca, sacrifica seu tempo, seus cartos, se acerca ás comunidades, á costa galega, para evitar máis o desastre. Por que o fai? As reacciones, diferentes sensibilidades do propio sector pesqueiro, que en principio estaban no foco da opinión pública española, non? Por que esas diferentes sensibilidades, esa implicación, digamos, por un lado, a implicación de algúns pescadores, por outro lado, digamos, casos de deixadez ou de darlle a espalda á situación, non? Por que esas actitudes diferenciales? Como reaccionou a sociedade, en este caso española, que significaba e como focalizou as donaciones, os regalos, mandar turrón para Navidad para as familias de pescadores, o sea, que significa todo eso? Entonces, todas estas cuestións, de alguna maneira, poden salir na discusión, non? E sería, de alguna forma, alguna das aportacións que podería facer nesa tal. Punto. Gracias, Antonio. Turno agora para Ricardo García Mira. Decirvos que as imaxes que estades vendo e que levamos reproducindo ao longo de toda a mañán desde a chegada son cedidas por unha banda por Mediaset España, imaxes de Telecinco gravadas aquí a noite de fin de ano, viñeron de unha maneira a homenaxear todo isto, e tamén imaxes de un documental que foi Premio Maestro Mateo, que é As Voces do Prestige, que nos lo cedeu
agora mesmo está se emitindo na Televisión de Galicia uns cuantos pases estes días, non lo cedeu o seu propietario, o produtor executivo, Pastor Lorenzo. Xa sin máis, damoslle paso a Ricardo García Mira. Ricardo García Mira, aparte de ser habitante da Costa da Morte, obviamente tamén viviu moi intensamente, como a todos nós, esta catástrofe, non? Ricardo García Mira é editor da revista científica Journal of Architecture and Planning Research, é catedrático de Psicología Social na Universidade da Coruña, centrando a súa investigación de psicología ambiental. Investigou sobre o impacto social do Prestige na sociedade. Ricardo, benvido. Moitas gracias, Pepe, e moitas gracias, María, por ter contado comigo para esta iniciativa tan punteramente plantexada neste momento de 20 anos, que serve ademais para manter a conciencia sobre algo que explicou aquí Antonio, ¿no? Sobre esa conciencia de risco, ¿no? Que está presente en todo momento, que non podemos vivir alleos, ¿no? Porque non estamos libres, ¿no? de outra catástrofe, de outro accidente que non é fortuito, ¿no? Como ben explicou Antonio. Eu me vou a centrar un poquinho máis nos aspectos psicolóxicos, que son aspectos que afectan a como se experimentou desde a perspectiva emocional, humana, e como foi percibido esta situación de catástrofe. Tamén situala dentro dun contexto político, ¿no? Porque se lembrades, o Prestige se afonde no Atlántico poucos meses antes dunhas eleccións municipais, me parece que era, e iso, claro, moviliza de tal maneira ao partido que estaba naquel momento no goberno, o Partido Popular, que chega a non saber, non, como reaccionar, e a reacción foi non facer nada. E non facer nada, pois activou, non, a resposta social dun xeito como se activan as respostas sociais, non, as respostas de resiliencia de calquera comunidade, organizándose, tratando de afrontar este risco, non, que se producía para toda a población, para toda a comunidade, moi consciente, non, do que verdadeiramente estaba ocurrindo, non, como nos constatamos na nosa investigación. E, bueno, claro, o que fai o goberno precisamente é tratar de fragmentar esta unanimidade que xurdía como unha reacción natural de cada comunidade, sin darse conta que a fragmentación da resposta pois impacta na capacidade resiliente, ¿no? dun grupo, dunha comunidade, dun municipio para afrontar a catástrofe. Entón, a investigación, bueno, se enmarcou dentro da resposta da Universidade da Coruña e das outras universidades diante deste desastre, tratou de analizar un pouco todas as consecuencias psicolóxicas, sociais e políticas desta catástrofe. Precisamente foron as políticas porque se nos ocurriu introducir un poquinho cal era a percepción de impacto electoral que podía ter a xestión deficiente que se estaba producindo esta catástrofe. Se lembrades, en aquel momento era o presidente Manuel Fraga, Iribarne, o rector da miña universidade era Meilán Gil, e se produxo toda unha cadea de reaccións que deron lugar a que a universidade casi ignorara a mesma investigación que estaba promovendo, no sentido de que cando nos dixemos que o Partido Popular naquel momento podía perder un 25% de respaldo popular nas eleccións municipais, iso saliu publicado. Recordade que estaban todos os medios casi secuestrados, ninguén sacaba un estudio, ¿no? E de repente se nos ocurriu presentalo naquel momento na Facultade de Socioloxía, onde os psicólogos sociais tamén temos un oquiño para impartir docencia, dada a importancia que tiña, ¿no? a resposta social. E claro, o día seguinte, ao ver as páxinas invadidas con aquela pérdida electoral, pois enseguida empezou a serie de descalificacións. O presidente Fraga chama a Meilán que a ver que pasa, non? O sea, que iso de que están perdendo respaldo electoral, por que lle está investigando a Universidade da Coruña, non? E claro, o reitor naquel momento di, no, isto non é unha investigación da universidade, isto é un grupo de profesores que se xuntou para facer unha enquisa. Claro, o sea, que apartado da realidade estaba aquí, non? E como nos impactaba, porque nos deixaba, claro, a altura do betún. O sea, nos integrados dentro da propia estrategia do reitorado, ¿no? Que se reunía periódicamente para analizar desde todas as perspectivas o impacto socioeconómico do Prestige, pois nos víamos daquel xeito descalificado. Hasta houve un decano, ¿no? Que tamén se desmarcou, dice, no, estes profesores non son de aquí. O sea, todo o mundo, claro, se caían os pantalóns e, claro,
ao levantarse fraga, ¿no? Para protestar. E isto, bueno, pues é moi dañino, porque claro, ti estás facendo o teu traballo, porque o traballo dun profesor, dun científico, é un traballo dun científico, non é un traballo político, non? Por lo menos, vamos, eu non coñezo compañeiros que se dediquen a maquear datos para ninguén, non? O sea, sacan os seus datos, poden estar, a investigación pode ser máis criticable ou menos criticable, pero eu non coñeci un compañeiro co que eu tiña traballado que lle vira cambiar ou maquear os seus datos. En definitiva, isto rescatei así unha pequena nota de prensa onde decía a Universidade da Coruña se desmarca dunha encuesta. Bueno, claro, ese é un golpe así a propia ciencia, a propia universidade, é como un tiro no pé, non? En definitiva, bueno, vou así rapidamente, porque o tempo é explicar un poquinho así, relembrar os resultados e tratar de sacar un media dúcia de leccións aprendidas desta análise que fixemos naquel momento. Foi unha entrevista que fixemos a 1.652 persoas de toda Galicia co objetivo de coñecer cal era o grado de afectación xeral, cal era a resposta emocional, no, da que falou aquí María, falou tamén Antonio e Ricardo, coñecer, bueno, o grado de bueno, realizar eso, o diagnóstico, no, do desequilibrio social que se estaba producindo, a atribución de responsabilidade que facía a xente, a credibilidade nas distintas fontes de información, de goberno, explorar, pues, bueno, todas o que son as representacións sociais, as representacións mentais do desastre que iba tendo a xente. Bueno, evidentemente, a percepción era de que estaba ocurrindo algo grave, a xente se daba conta perfectamente da gravedade do desastre e de como lle estaba afectando, ¿no? Porque aquí se falou de imaxen, se falou de economía, se falou de emprego. É dicir, todo eso era percibido, ¿no? desde a mesma sociedade, na súa resposta de indignación, ¿no? Que fixo, bueno, pues, promover a maior movilización social que se recorda na historia de Galicia. Tamén analizamos un pouco as fontes, no, que naquel momento foron as máis fiables, no, as máis confiables, porque a confianza para os psicólogos e para quen xestiona unha catástrofe é moi importante. A confianza nas fontes de información, a confianza no goberno, no, na administración, porque aumenta a resiliencia e reduce a percepción de risco, por tanto a incertidume. Neste caso a prensa escrita e algún canal de televisión como Telecinco, lembro, pois acadaron a maior resposta. A Voz de Galicia tivo un compromiso, no, coa lealtade a dar unha información veraz e certa, non sin problemas, porque claro, eso lle supuso según eu suben, unha fiscalización de todas as súas contas durante un ano que, bueno, que ao final a serie de multas que tiveron que pagar ao final, vamos, lles compensou todo o que ganaran, no? Proporcionando información fiable. Pero, sin embargo, no caso do Correo Galego, no, máis manexado, máis marionetado polo goberno, pois, bueno, non era unha fonte creíble, non? A valoración da credibilidade, por tanto, da información institucional se viu afectada, non? E dos canales públicos de televisión que manexaban naquel momento o goberno. E a atribución de causa, pois era, o sea, a causa do desastre xa non era unha causa tecnolóxica, non unha causa natural, a causa era o goberno, pola actitude que estaba mantendo contradictoria respecto á información que proyectaba. Aquí mesmo en Musía, o sea, a xente vía o barco, no, bateado polas olas, xa moribundo, cando o goberno estaba dicindo en roda de prensa que estaba a 40 millas, non? A xente o vía polas ventanas. O sea, eran contradiccións que deixaban ao goberno en unha evidencia absoluta, máis absoluta, non? Despois, en relación coa satisfacción, con como se estaba procedendo coa resposta á catástrofe, pois, bueno, tamén aparece cuestionada. A resposta de voluntarios e veciños, sen embargo, e de ecologistas, pues, aparece moi valorada. Como vemos aquí nesta representación, ¿no? É unha representación xeométrica que produce as técnicas de escalamento de datos, ¿no? Que nos constituímos coas enquisas matrices, e as matrices as analizamos en espacios multidimensionais para ver un pouco as estruturas ocultas dos datos, é dicir, que é o que esconden os datos detrás máis alá das porcentaxes, no, que podemos derivar dunha resposta a un ítem, a unha pregunta. Entón, a efectividade respecto á acción das institucións gubernamentais, pois, era percibida moi negativamente, mentras que a labor de voluntarios, pescadores, mariñeiros, ecologistas, armadores,
as plataformas cidadáns de veciños, cofradías, non? Eran valoradas de xeito moi diferente. E respecto á recuperación, pois, bueno, todo o mundo se deu conta naquel momento que aquelo iba para tempo, non? O sea, que as praias, a pesca non se iba a recuperar de xeito inmediato, tiraría de 5 anos para diante. Non houbo nese momento, nin tampouco un ano despois, que volvemos a pasar a enquisa demandas no respecto á saúde, no? E iso confirmaron algúns outros estudios que publicou a Universidade de Santiago, unha serie de revistas científicas, que non parece que hubo cuestións serias, no? Relativas á saúde. Sen embargo, o risco si estaba aí, no? É un porcentaxe, pero non significativo a nivel global, se deixou aparecer. Había tamén decisións de emigrar un pouco significativas, que se foron acrecentando a medida que iba avanzando a crise económica, no? Producida polos cambios no mercado e o desemprego. Pero isto quizás foi o que máis impactou a nivel político, no? Publicar o que podían ser os resultados electorais e constatar, no? esta perda dese 25% para o partido no goberno. Pero bueno, de todo isto vamos a ver un pouco o que aprendemos, no? Sobre a construcción social do risco, como se construye socialmente, no? Pola propia comunidade, como unha parte do proceso de afrontamento. As crenzas, por tanto, son socialmente construídas e están influídas pola interacción de factores moi diversos, que poden ser de tipo individual, colectivo ou combinados. E a confianza, volvo a reiterar, que as atribucións realizadas pola xente en relación coa información pois xeneran esa percepción de desconfianza tan dañina para a capacidade, no? de afrontamento. Os enfoques tamén, no? Puramente de arriba a baixo, é dicir, enfoques no que o goberno dirixe as operacións frente aos enfoques máis participativos ou estrategias máis que implican as distintas organizacións sociais e cofradías, voluntarios, etc., pois, bueno, resultaron ser moitísimo máis efectivas e resultan ser en calquera como modelo comunitario de afrontamento do risco. A comunicación entre políticos ou entre a administración e o público non é normalmente un proceso bidireccional, e isto é algo que require unha mudanza, no? Dos sistemas de gobernanza, unha mudanza que permita, pois, incorporar as estrategias de resposta a unha catástrofe modelos, no? que contemplen eso. A nivel global, as políticas rematando xa, Ricardo, cando poidas. Facer mención, por exemplo, a este tema da minimización do risco. É un tema tamén importante, no? Debilitar as redes sociais emerxentes que aparecían, o sea, foi clarísimo, no? Que debilitaba tamén a resposta e a resiliencia da comunidade. As redes de apoio social, normalmente as que surden como resposta a unha catástrofe e as que surdiron no caso do Prestige, están entre os componentes de comunicación máis importantes do proceso de comunicación e de xestión, no? Dunha amenaza ambiental. Cando se fragmentan, pois, ou se debilitan, no? Pois é probable que den lugar a respostas de baixa resiliencia. E, bueno, todo o noso traballo foi publicado así en distintas revistas de científicas internacionais que foron compiladas despois neste texto con outros enfoques tamén desde a educación ambiental, desde a economía. Bueno, 21 colaboradores, no? Traballaron nesta obra que dirixín con motivo do 10º aniversario, tratando de recopilar, pois, toda aquela información que pudera servir de base para a toma de decisións futura. E máis nada, moitas gracias, reitero a gratitude pola invitación e felicito, non, a María Loureiro non só por esta iniciativa, senón tamén pola seu papel no traballo de Ecovas, que estamos verdadeiramente valorando, non, como moi altamente conveniente para Galicia. Moitas gracias. Chega o turno agora para Juan Garrido Fernández. Juan, convidamos xa que subas a esta mesa. Juan Garrido Fernández é licenciado en Ciencias Químicas, especializado en Química Industrial, é profesor de Enxeñería Química na USC. A súa investigación céntrase en tecnoloxías avanzadas para o tratamento de aguas residuais e traballou en materia de biorestauración das praias. Juan, o teu turno. Moitísimas gracias á audiencia por estar aquí e tamén aos que estades ao outro lado, non? Colgado da retransmisión directo. Vou a contar unha breve historia, houve algunha máis, non? De ensaios para incentivar a recuperación do litoral afectado, que tuvo lugar nunha praia
así a uns kilómetros de aquí, en Sorrizo, en Arteixo. Bueno, simplemente, sí, xa se mencionou que Galicia pois temos nosas vantaxes, un ambiente maravilloso, unha costa fantástica, pero despois múltiples problemas cos petroleiros, non? Poño aí algunhas imaxes de todos coñecidas, hasta chegar ao Prestige. Ben, sin máis, sinalar que, como xa se insinuou por Ricardo previamente, isto nos afecta emocionalmente dunha forma drástica, pero que a contaminación por produtos de petróleo derivado de mareas negras é unha pequena fracción tan solo da contaminación do ambiente. Temos que telo presente. Xa sabemos todos que afectou a todo o Cantábrico, a toda a costa atlántica galega, chegou hasta Francia. Entonces, unha vez que pasou este auténtico desastre, chegou, pois, bueno, a resposta social, a resposta das persoas que vían que quen tiña que moverse non se movía para nada. O que lle correspondía ao goberno ou á xunta non se fixo e tuveron que ser os propios mariñeiros que saíron a buscar o fuel, o chapapote, ou o piche, como chamamos na miña zona. Ben, tamén, bueno, un momento para lembrar a uns alumnos de Enxeñería Ambiental que foron dos primeiros voluntarios por parte da universidade. Bueno, a universidade, polo menos en Santiago de Compostela, afortunadamente nos mobilizamos pronto e hubo un gran número de investigadores que estuvemos ao pé do cañón. Ben, obviamente, como xa se mencionara, pois facer as limpezas de tipo manual é a primeira opción, pero despois, que facer cando termina a labor dos voluntarios? Pois chegaron as hidrolimpadoras con seus efectos, e despois, como alternativa, pois plantear a biorrecuperación. Eso é o que fixemos dende a Universidade de Santiago, en colaboración con outros grupos. Biorrecuperación, de que vai esta historia? Mirade, moi brevemente, é utilizar os microorganismos que están de forma natural no ambiente como aliados, potenciando o seu conhecemento, digamos, de forma que utilicen os hidrocarburos presentes na mancha de petróleo como alimento e que o eliminen de forma natural, non? Eso, digamos, é a idea utilizado, un dos casos máis paradigmáticos, o do Exxon Valdez, en Alaska, onde foi utilizado con éxito estas técnicas de biorrecuperación. Depende de moitos factores, non? Alaska, o mar en Alaska e o mar aquí non é mar, pero ten diferentes condicións de temperatura, concentración de nutrientes, e tamén cambiaba o tipo de produto petrolífero. Non era petróleo, era fuel oil o que tiñamos aquí. Por que digo eso? Porque no fuel oil non debemos esquecer que é a fracción, digamos, como decir, menos noble da destilación do petróleo. Os produtos, digamos, máis nobles, gasolina, gasóleo, máis volátiles, está formado por pequenas moléculas, en moitos casos relativamente degradables, pero no fuel oil hai, entre outras cousas, unha cousa que se chama asfaltenos, que saiba, cando andamos polo asfalto das nosas estradas, o que non esperamos é que se degrade rapidamente, non? Entonces, simplemente sirva como reflexión. Ben, pois hai todas esas cousas e fixemos, eso sí, o que nos correspondía, probar, polo menos probar. Vamos a usar a biorrecuperación e despois uns ensaios adicionais con axentes oleofílicos, probar por parte dun equipo pluridisciplinar. Aí hai enxeñería, hai bioloxía, hai temas de alimentos, hai temas de microbioloxía, etc. Incluso empresas que nos deron apoio. E fixemos o estudo, bueno, pois na costa aquí da Coruña, pero no concello de Arteixo, na praia de Sorrizo. Sorrizo, como indica o seu nome, o nome é por algo. É unha pequena enseada, é como un sorriso a mar, por dicirlo así. É un porto refuxio para chalanas e gamelas, non para buques, de acordo? E ali foi a parar o fuel. Por que este lugar? Porque había de todo. Había rochas, había area, e fixemos nese entorno diversos tratamentos, produtos comerciais,
fertilizantes de uso agrícola e incluso cultivos de microorganismos que medraban en laboratorio co fuel do Prestige. Ben, sectorizamos a praia, démoslle diversos tratamentos, todo isto moi bonito. Aquí, por exemplo, vedes a tecnoloxía punta para aplicar os tratamentos, non? Pero, bueno, hai coñecemento detrás, hai que dicilo. Non é chegar coa mangueira e xa está. Hai algo máis. E, obviamente, hai que tomar mostras. Por exemplo, da area é moi fácil. Faz un furado e collemos, por exemplo, a agua intersticial. Daí. Conclusións de todo eso, porque non vou a por resultados, porque non terminaríamos e me tirarían das orellas. Entonces, historia. Contaminación por hidrocarburos aromáticos policíclicos, como sinalara previamente Ricardo. O detectamos en área durante un ano, ou máis dun ano, hasta que se recuperou o ambiente. Alta degradación de hidrocarburos, pero había unha fracción residual, eso na área. E nas rochas, pois mirade, francamente, a biorecuperación non sirveu. A atenuación natural era tan potente como os biorremedios, solo que a primeira ten un coste cero. Sí que hai degradación, pero moi lenta. Vedes que tiñamos incluso un carteliño, e simplemente chegado a este punto non estábamos contentos, tanto tempo, tanta ilusión, non pode ser, vamos a darlle un toque de creatividade. Isto foi Axentes oleofílicos. Mirade, isto é xaneiro de 2004, un paisaxe maravilloso, sí, pero non para Galicia, de acordo? Non queremos isto en Galicia, isto era o que se estaba facendo. Entonces, que dicir da hidrolimpeza, a presión, que gran parte do litoral foi limpado así, as rochas, sobre todo. E o rendemento é pequeniño, fixadevos unha xornada laboral 50 metros cuadrados, anda, 50 metros cuadrados todo un día. E como queda a pedra en riba? Esterilizada, un desastre. Ben, entonces, a idea é usar un produto de orixe natural, biodiesel de xirasol, é un combustible que se fabrica con aceite de xirasol, non tóxico, barato antes máis, agora xa non tanto, non xera residuos e fácil incorporación no fuel residual, que isto era moi importante. E, entonces, idea, puxemos tratamentos de lousiñas aí, eso é na mesma praia, algunhas con tratamento de biodiesel, outras non, para controlar. Incluso rochas do ambiente, vedes esta pedra? Pois aplicamos biodiesel aquí, na outra é un control. Aplicamos aí e fomos medindo non só o desprendemento de fuel, sino tamén químicamente como iba evolucionando. Ben, co tempo, bueno, pois se foi eliminando o fuel, 2 anos despois. Aquí tedes rochas, as losetas, con biodiesel 12 meses despois, o efecto era máis pronunciado, o desprendemento do fuel, e 30 meses despois, comentar unha cousa, aí bate o mar moi forte, ainda que é un sorriso ao mar, nunca mellor dito, pois algunhas das losetas romperon. Eso é o que nos quedou de mostra, non? Sin biodiesel xa vedes que o fuel seguía aí adherido. Entonces, uso do biodiesel, pois mira, francamente, fixemos medidas, bueno, sí, había algúns indicios, pero, francamente, non observamos tampouco gran cousa, non degradación do produto, pero importante, bueno, pois que había un desprendemento maior. E tamén é moi importante que isto fixemos, adredo, aproveitando que estaban os días de aplicación xente hidrolavando por ali, mira, vamos a fazer unha prova de control. Determinamos a superficie e se duplicaba o rendemento, de acordo? Que isto tamén é importante. Editamos un libro xa hai 15 anos onde aparece moitos autores, está a libre disposición, o tuvemos que enviar este ano a Perú por un accidente con petroleiro que pasou por ali. E quería rematar, bueno, pues, sinalando que hubo moitas persoas implicadas, sinalar Vitut Courgorri, Madaleno Grifol ou Juan Lema, entre outros, ou Joaquín Garrido. As persoas que vedes aquí, hubo xente que financiou, incluso a Xunta financiou algo, bueno, algo hai que decir. E quero agradecer, como non, o papel de Ecovas
moitísimas gracias por invitarme, sobre todo por organizar estas xornadas que creo que son necesarias. Finalmente, esta é a última diapositiva, me sae do corazón. Os voluntarios foron o mellor do mundo e sobre todo a xente que apoiou. Hubo quen se agachou a cabeza na area, outros non. Outros levantáronse e dixeron isto non é así. Bueno, e simplemente nada máis. Espero non haberme excedido demasiado. Teño que felicitalo. 13 segundos, nada máis, por riba dos 10 minutos, o clavou vostede. Moitas gracias. Moitas grazas. Turno agora para Ramón Sabín. Ramón, acompáñanos, por favor. Está ali ao fondo. Ir dicindo que Ramón Sabín é fundador do despacho de abogados Sabín Abogados, onde exerce como representante legal dende fai máis de 37 anos. É o representante legal das confrarías. Moitas gracias, Pepe, moitas gracias, María, moitas gracias, Milucho. Bos días a todos. Bueno, cariñosamente dime, Pepe, que son representante legal das cofradías. Son representante legal dunha parte importante das cofradías, pero non absolutamente de todas. Hai outras representacións legais, o cual é moi bo porque hai diversidade. Fun abogado das cofradías de pescadores afectadas tamén polo mar Exeo. Por que digo isto? Porque estando aquí me recordou as imágenes que se estuveron proyectando tamén o desastre do mar Egeo. Que ten que ver isto co Prestige? Moito e pouco. Ten que ver moito porque é outro desastre ocurrido nas nosas costas, outro máis. É un antecedente do que pasou despois no Prestige. Para min foi moi importante levar o mar Egeo, levei, diría que o 90% das cofradías afectadas, dos pescadores e mariscadores desas cofradías, e foi unha contaminación desde Malpica hasta Cedeira, desde a costa de Malpica á costa de Cedeira. Foi unha contaminación tan importante como a do Prestige, o que pasa que nun ámbito territorial moito máis reducido. E tamén é certo que o mar Exeo estuvo ardendo moito tempo, co cual parte desa contaminación foi para outros lados. Non desapareceu seguramente, pero foi unha nube moi extensa que afectou tamén a unha boa parte do noso territorio. Eu, como abogado, nunca había levado un asunto por contaminación por hidrocarburos. Este foi o primeiro, as cofradías de pescadores habían confiado en min, e foi un reto importante. Pero foi importante e foi absolutamente estresante e aprendimos moito dai. Aprendemos o que dicía María, o que era o FIDAC e o que eran os clubs ingleses que aseguran a estos buques. Por que foi un aprendizaje importante? Porque vimos que era absolutamente desastroso a maneira de actuar de todos estos colectivos, tanto do FIDAC como dos propios clubs. O que aprendemos aí veunos moi ben despois para o que pasou, o que aconteceu no Prestige. No Prestige tamén fomos abogados no despacho de máis de 15.000 afectados. Dice con facilidade, pero é moi difícil coordinar a todo este colectivo. Non hubiera sido posible para un despacho de abogados, sobre todo para un despacho humilde como é o meu, sin a colaboración de todas as cofradías de pescadores. Aí montouse unha asociación nas cofradías que levábamos nós, entre as que estaba a cofradía de Lira, con Milucho ao frente, e tratamos de paliar os efectos económicos do Prestige. Tratamos de que as cofradías de pescadores foran resarcidas pola Marea Negra. Foi moi importante, como digo, o que sabíamos do mar Exeo, do mar Egeo. Por qué? Porque o Fondo Internacional, o FIDAC, cando fai unha valoración, non fai o que debía acontecer, o que decía María, non fai unha evaluación dos danos que sufren os afectados, sino que literalmente iban pedindo que lle déramos os carnés de identidade, as declaracións de renta, todo o que sabían que era moi difícil para os mariñeiros, para os pescadores e mariscadores. Naquela época, un pescador, un mariscador,
en algún caso non facía nin a renta. Por qué? Porque non chegaba aos mínimos que establecía a legislación fiscal para facer declaracións. Entonces, eles empeñábanse en eso, en que nós tiñamos que ter papeles, que tiñamos que ter documentos fiscales que acreditaran o dano que recibíamos, o cual era prácticamente imposible. E aínda así, tendo todos esos danos, o FIDAC, que había mandado a uns inspectores, tanto no Mar Egeo como despois no Prestige, esos papeles, cando se lle daban, non lle gustaban, tampouco pagaban. Despois, vai a serme moi difícil, vou non facer, resumir en 10 minutos toda a miña experiencia con este asunto. En 5. Que me quedan xa. No, perdón, 6. Digo que nos pedían toda esa documentación. Sabíamos que era moi difícil ou prácticamente imposible. Pero que, ademais, o seguro do buque, que era un límite establecido por lei moi pequeno para o que a contaminación que pode xerar un barco destas características, e o límite do FIDAC que expuso María Loureiro, que era en torno aos 150 millóns de euros, non daba absolutamente para nada. Co cual, o FIDAC estaba disposto a prorratear. Dicía, no, nós xa sabemos que isto non chega. Si hai 1.000 euros de danos, pois nós iremos pagándolle aos pescadores e mariscadores o 10%, o 15%, o 7% do que poidan acreditar que sufriron de pérdidas. Claro, isto era un despropósito. Por eso, desde o principio, establecimos negociacións ca Administración do Estado e fun moi criticado por elo, o sei, por diversos sectores, porque decían que lle estaba facendo o favor ao Estado español. Hombre, eu como abogado, os que me conocen na miña carreira profesional non son dado a facer favores a nadie. Os favores fago yo aos meus clientes e podemos facer a mí. Ao Estado español non lle fago favores. Pero sí teño que decir que gracias a esas conversacións e gracias a esas xuntanzas ditáronse 2 reales decretos. Un o 4/2003 e outro 1053/2003 tamén. Estou non dicindo de memoria, creo que non me equivoco. E que pasou? Que facían esos reales decretos? Bueno, establecer unhas pautas de indemnización aos afectados. Había unha estimación objetiva e unha estimación directa. A estimación objetiva establecenos unha serie de tablas para indemnizar aos afectados en base a si era armador, si era os GTs, os tonelajes do barco, si era pescador, si era mariscador a pé, si era mariscador a flote, si pescaba na ría de Arousa, si pescaba na ría de Pontevedra, etc., un largo etcétera. En base a esos reales decretos, indemnizouse a toda esta xente. Se a mí me preguntades si foi suficiente, vos diría que absolutamente insuficiente. Entonces me preguntaredes tamén, bueno, si era insuficiente, por que chegastedes a esos acordos? Porque efectivamente é unha contradición. Pois digo por qué? Porque sabíamos que se non chegábamos a esos acordos, todavía hoxe estaríamos sin cobrar. Efectivamente é o que ocorreu. A xente que non se quiso acoller a esos acordos, polas razóns que sesa, non vou a examinalas, todavía hoxe non foi indemnizada 20 anos despois. Por qué? Porque os clubs ingleses e o Fondo Internacional UFIDAC enrócanse. É como o chapapote que andentro nas pedras. Enrócase aí e é moi difícil sacalo. Pois a eles tamén é moi difícil ou prácticamente imposible sacarlle os cartos. Entonces, en base a esos acordos indemnizatorios, cobráronse unhas cantidades de cartos que para os pescadores e mariscadores non eran todo o que querían, lógicamente, pero eran moito máis, infinitamente moito máis do que sabíamos que íbamos a cobrar, que iba a cobrar toda esta xente, todo este colectivo, si recurríamos a pasar polo aro do FIDAC e do Fondo Internacional. Xa non digo dos armadores, porque xa digo, todavía hoxe, a día de hoxe, a sentencia é firme xa fai, creo recordar, casi 10 anos ou máis de 10 anos. Ocurriron 20 anos desde o siniestro do Prestige e todavía hoxe non se cobrou absolutamente nada ao margen destos convenios. Entonces, claro, o tempo, como digo sempre,
pon a cada un no seu sitio. Sei que fun moi criticado, creo que injustamente, porque eu estaba facendo o meu traballo, e se hoxe volve a haber un derrame deste tipo, esperemos que non, nadie o quere para Galicia, eu volverei a ir a petar as portas de quen este gobernando en Madrid ou quen este gobernando en Galicia, en Santiago de Compostela. Dame igual o color político, porque xa digo, levo casi 40 anos nesto, non vivo de colores políticos, vivo do meu traballo. E a xente que represento e que representei, que xa digo, foren máis de 15.000 afectados, fundamentalmente de cofradías de pescadores de Galicia, unha boa parte, pero tamén en ámbito judicial representei a todas as de Asturias e a todas, o 100% tamén, das de Cantabria, e a todos esos, creédeme que eran xente de distintos colores políticos. Eu, cando me sentaba nunha asamblea de cofradías, verdad, Milucho, sentábame con xente de todo tipo e tiña aí diante a 300 personas que me dicían que querían cobrar, que non querían historias de ningún tipo, porque había xente dun color, xente de outro color, xente de seu pai e xente de súa nai e xente dos dous, de pai e mai. Creo que estou nos 10 minutos, polo tanto, sinto moito non poder explayarme nesto, porque é un tema que vivín, que defendín o mellor que puiden, que agradezco moito e volvo a dicir ás cofradías que confiaran en min a primeira vez. Pensei que estaban tolos cando viñeron ao despacho, porque eu tiña 34 anos. Agora teño algún máis, tampouco non moitos máis. Só 20. Moitas gracias. Só 20 máis. non vamos a dar lugar a erros. 20 máis que cando foi o Marejeo, pero non, perdón, o Prestige, non 20 máis que cando foi o Marejeo. Moitas gracias a todos e bons días. Xavi, quédate aquí xa. Por favor, o resto de compañeiros que fixestes as vosas ponencias, estamos en tempo de café, pero supoño que entenderedes de que o café ímolo facer un poquinho máis express, pero é moi importante que poidades, se queredes dirixirvos a eles. Eu que vos vou pedir é que ás 12 a seguinte mesa, que se serades moi concretos e moi directos nas preguntas e nas intervencións, tanto os que pregunten como as que contestedes, por favor. Quédate, xa, queda, non? Pero deixa, María, que... No, quédate. Xa, eu con confianza xa me chego por aquí. Sí. E, bueno, agora entra o turno de se queredes matizar ou preguntar algo. Si o estades pensando, non sei se alguén quere intervir xa. Eu creo que sí. A ver se agora os sentamos aquí para que non preguntedes nada, pero bueno, aquí ímolo intentar. E imos a romper o... Antonio, hai unha silla aí, non? Sí. Ai, non. Falta un... Ai, falta unha. Vente para aquí. Vente para aquí. É fácil, eu paso este micrófono aquí. Bueno, non, podía... Non, xa está. Ben, abrimos un turno de intervencións, se queredes. Se me levantades a man, dábamos o paso. Se queredes intervir de algún xeito, insisto, de un xeito conciso, e se pode ser breve, moito mellor para disfrutar dos cafés, e porque fundamentalmente non é só polos cafés, é que ás 12 deberíamos comezar ca mesa seguinte, e sabedes tamén que temos unha rolda de intervencións de xente moi vencellada con todo o que foi o Prestige e todas as súas derivadas, que non puderon estar aquí, pero que sí que nos quixeron deixar constancia con intervencións que nos enviaron, entre os que están Suso de Toro, Mercedes Milá, Iñaki Gabilondo, Manolo Rivas, Xosé Manuel Pereiro, Juan Pedro Valentín, xornalista, e as cociñeiras voluntarias do Prestige, e Luis Marco Marcos, que era coordinador de voluntarios de Valencia. Todos eses escuitarémolos despois da segunda mesa. Non sei se vos queredes dirixir a eles, se vos intimidan ou realmente o tempo para contestar sería moi duro, e eu simplemente logo da actuación non só civil, sino de todos os actores que participaron en esta catástrofe do Prestige, sodes optimistas para ese suposto accidente que debería voltar, desafortunadamente. Isto é un ciclo, nada máis, non? Desafortunadamente, cada certos anos pasa unha catástrofe destas características. Vos pensades que aprendemos algo de todo isto e que a catástrofe non sería a mesma e os resultados non serían os mesmos, que xa hai uns protocolos instaurados para que isto non volte a pasar? Por favor, abro a toda a mesa e me gustaría que forades contestando a quen queira comezar. Pois mira, eu se me deixas empezar,
entendo que non aprendemos nada, basicamente nada, e que a situación, se volvera lamentablemente a haber outro derrame de crudo, iba a ser moi parecida ou casi igual, porque os buques siguen navegando nas mesmas condicións que navegaban fai 20 anos. Para min é importante, a maioría dos que estamos aquí temos un coche, seguramente, e se vemos a nosa póliza de seguros, a maioría cubre os danos que poda ocasionar un vehículo cando ten un accidente, verdad? Nós temos un accidente, lamentablemente atropellamos a alguén, colisionamos contra outro coche e sabemos que a nosa póliza nos vai a cubrir. Bueno, pois as pólizas dos buques que pasan por diante da nosa costa siguen sendo exactamente igual que antes. As limitacións siguen sendo parecidas. Hombre, o FIDAC aumentou un pouco a cobertura, pero sábese que non chega para nada. Entonces, eu fago unha reflexión. Se os buques que navegan por diante das nosas costas tuveran que levar unha póliza de responsabilidade que garantira os danos que pode ocasionar, por exemplo, María Loureiro tasou os danos en máis de 4.000 euros. Bueno, pois que levaran unha póliza que cubra hasta 10.000 millóns de euros. Non é así? Xa se encargarían as aseguradoras de non permitir que ningún buque fora con tripulación collidas á leva, como decía aquí alguén, o sea, non preparada, con profesionales, con capitáns non preparados ou xa para jubilarse. Non teño nada cos que estamos xa casi para jubilarnos, pero lógicamente hai que contar con xente preparada. Que o buque reúna condicións, que non sea un buque como era o Prestige, que iba xa para desguace, que tamén fago unha reflexión, porque ese buque, se se afundira, era moito mellor para o armador que se o salvaran. Por qué? Porque estaba cuberta a póliza de responsabilidade, eso sí, correctísimamente para asegurar tanto a carga como o casco, co cual, para os donos dese barco, era moito mellor non coller remolque e que o buque viñera a Muxía e que contaminara toda a costa. Gracias, Sabín. Ricardo. Bueno, de seguros, como podes comprender, non entendo nada de nada, pero sí me gustaría apuntar un par de datos. A ver, algunhas cousas sí se reaccionou, non? Se alonxou o corredor unha serie de millas máis lonxe da costa, se fixe unha normativa para obrigar que os barcos foran de doble casco, porque precisamente no momento do Prestige acababa de ocurrir o mesmo uns anos antes en Estados Unidos, que fixeron os americanos, obrigaron que os petroleros que foran a Estados Unidos foran de doble casco, como cual as que non eran, como era o caso do Prestige, quedaron nas nosas augas, non? Agora eso non o poderían facer. Por outra parte, nos últimos 20 anos, outro día preguntaba a unha persoa de Sasemar, que coincidín en outra charla deste estilo, pasaron aproximadamente uns 700.000 barcos por diante daqui da Costa da Morte, e aproximadamente unha terceira parte transportaban mercancías peligrosas. De maneira que por pura estadística, digamos, se despois de 20 anos non pasou nada, será porque algunha cousa sí cambiou, non? En todo caso, bueno, non serei eu o que diga que efectivamente isto pode ocurrir por pura estadística e por puro azar, e por lo tanto sí que quedan moitas cousas probablemente para mellorar. Gustaría vos intervir a todos a contestar esta pregunta? Ou... Sí. Eu se poidera engadir algo, decir que eu estou aínda bastante preocupada, recoñecendo as melloras que se fixeron, que eran fundamentais e que xa deberían estar implementadas hai moitos anos e deberíamos ter uns estándares como teñen en Estados Unidos desde o Exxon desde 1990, recoñecendo todo eso. Para min a grande preocupación é que o seguinte verquido o mellor non é de petróleo, nin siquiera, o mellor é un verquido químico, do que sabemos pouco como manexalo, vai ser outra historia, un tanto distinta. Preocúpame moito porque para estas grandísimas posibles catástrofes ningún goberno do mundo está preparado. Nin incluso estuvo o goberno do Obama, que quedou tamén fatal, que non mentiron, pero non souberon tampouco reaccionar. Entón, o que vos quero decir é que nun mundo futurible de eventos extremos xigantes, eu coido que non estamos preparados para iso, no meu humilde entender. E coido que nos falta moitísima formación para facer as cousas ou ter unha planificación máis estruturada a caída a catástrofes en xeral, catástrofes ambientais en xeral, cambio climático ou non inducidas polo cambio climático. Gracias. Ricardo, moi breve, que me gustaría facer
mención relativa ao que pode ser a resposta social, non? O Prestige evidenciou que os partidos que eran partidos que eran os menos partidos que estaban gobernando a comunidade ou o Estado, responderon de maneira diferente, non? É dicir, os concellos tiveron respostas diferentes en función de que partidos gobernaba. E isto non pode ocurrir. É dicir, o que se bota en falta é unha ferramenta que permita organizar esa resposta social ou resposta municipal ou resposta das organizacións diante dunha catástrofe. Eso se fai mediante un manual de resposta que se convirte en regulamento ou se convirte no que é un plan de resposta a algo similar, que pode ocurrir, que estamos falando de que pode volver a ocurrir como calquera accidente. Entón, ten que haber algo a maneira de responder. O que non podemos é permitirnos que, que se o partido é o partido que goberna, pois entón vai a dar a resposta acalada por resposta. Pero, sin embargo, se outro pode protestar ou pode activar outros mecanismos. Esa maneira improvisada, o sea, é a que precisamente hai que romper. Juan, Antonio, queredes apuntar algo? Sí. A ver, simplemente unha pequena anotación. Quizás hai que lembrar que hai algúns portos grandes en Europa, como Rotterdam, que están moi afeitos a grandes tráficos de mercancía de todo tipo, peligrosas, incluída, e que ten seus plans de contingencia, non? Hai que demandar á administración que desenvolva plans de contingencia para o tipo de mercancías que de cotío pasan polas nosas costas. Quizás eso sería unha demanda, non sei hasta que nivel a día de hoxe está feito, pero foi unha das demandas que se fixo no seu momento. Antonio, non sei se che gustaría aportar e pechamos xa o turno de intervencións. Bueno, moi breve. A cousa é como non esquecer, non? O sea, como non olvidar. O olvido, digamos, é moi fácil, desde incluso da perspectiva dos medios de comunicación, fai olvidar realmente as cousas que aconteceron no pasado e que xeneraron impactos emocionais negativos, non? Pero en países como Xapón, por exemplo, que teñen, digamos, a incertidume de movimentos sísmicos con efectos, obviamente, con impactos materiais e humanos, digamos, teñen nas escolas, digamos, non unha asignatura, sino que adican nas escolas un tempo, digamos, mensual, non, a como reaccionar ante un potencial terremoto, non? Entonces, eu non digo que nas escolas de Galicia, de España, de Europa, teñamos, digamos, unha unidade didáctica dedicada a isto, pero este tipo de eventos, primeiro, como fixo moi acertadamente María Loureiro ahora, deberían, este tipo de actos, ainda, digamos, que sean un pouco numerosos, deberían, digamos, memorarse cada pouco tempo, non? O sea, por lo menos a memoria quedaría, digamos, en unha parte da poboación. E a segunda parte, digamos, que as administracións desenvolvan planes de contingencia e mitigación, digamos, como unha resposta potencial que poda acontecer, digamos, en un día calqueira. Entonces, que isto non exista, digamos, en un país, non, como España, como europeo, pois realmente é un pouco vergoñoso, non? Entonces, nese sentido, eu pediría ás administracións que fagan esforzos, que invirtan no diseño de plans de contingencia e mitigación, digamos, no suposto caso que aconteza, digamos, outro Prestige. Grazas, Antonio. Bueno, con isto eu creo que damos por rematada esta mesa. Dirixímonos a un café que iba a ser de media hora e agora vai ser un express. E en cuarto de hora volvémonos a ver aquí con unha mesa tamén moi importante que é a experiencial. As persoas que viviron a pé de mar, a pé de praia, a pé de chapapote, toda esta catástrofe. Moitas grazas, recordade que depois está a intervención tamén de todas estas persoas que quixeron estar aquí pero que non puderon e que nos mandaron a súa reflexión vía vídeo, e remataremos este evento coa música do virtuosismo de Fernando Fraga, un grandísimo acordeonista que nos deleitará cun par de temas antes de marcharnos para que nos levemos ese sabor grato da música, non só das ondas, sino tamén da música da Costa da Morte. Moitas grazas.
As voces do Prestige. As costas de Galicia están consideradas como unha das máis fermosas do planeta. Alguén chegou a soster que no momento da creación, Deus pousou os dedos aquí, sobre esta terra, quedando así formadas as rías galegas. E un gran fabulador galego, Álvaro Cunqueiro, imaxinou que as illas de Cíes, Ons e Sálvora eran como uns colosos guardiáns que protexían as rías de todos os males que lles puidesen acontecer. Durante moitos séculos, creuse que alén destes cantís, só existía o mar océano e incógnito, e polo tanto deuse en chamarlle Finis Terrae, a auténtica fin do mundo. Todo neste velo medio gozaba dun envexable equilibrio ecolóxico, no que o home extraía co seu esforzo a gran riqueza que lle fornecía o mar desde tempos inmemoriais, cuxo peixe e marisco pasa por ser do máis exquisito do mundo. Pero un infausto día pasou por esta costa un enorme e vetusto petroleiro, sarcásticamente chamado Prestige, co bandullo ateigado de fuel. Por causas que aínda se descoñecen, o petroleiro sufriu unha rotura no casco e comezou a verter ao mar o veleno que portaba nas entrañas. Durante varios días, seguindo desatinados rumbos, o gran monstro íase desangrando e espallaba polo mar galego 4.000 toneladas de fuel. Finalmente, canso e agonizante, rachou polo medio e afundiu a 4.000 metros de profundidade. Esta é, e será por moitos anos, a sinistra tumba do Prestige, desde onde chega a ameazar porque no ventre aínda contén boa parte da súa noxenta carga. Durante aqueles fatídicos días do mes de novembro de 2002, o home galego e o mundo enteiro observaban como os ventos e as correntes empurraban as toneladas de fuel cara á terra e asfaltaban irremediablemente 600 kilómetros de costa, abafando toda a súa riqueza piscícola. Foron días case apocalípticos nos que se temeu que Galicia quedase para sempre absolutamente arrasada. A traxedia do Prestige vense sumar a unha macabra serie de desastres ecolóxicos causados por grandes petroleiros. Outros mares do planeta enfermaron anteriormente co veleno inoculado por buques como o Exxon Valdez, o Torrey Canyon, o Amoco Cádiz ou o Erika, que contaminaron as costas de Alaska, Inglaterra e Francia. Pero se hai unha rexión do planeta que parece sufrir de maneira insistente a maldición dos superpetroleiros, esa é Galicia. O Policomander, o Urquiola, o Mar Egeo, nun corto espazo de tempo, acabaron lanzando a pezoña da súa carga contra as costas galegas. Concretamente, as imaxes da explosión do Mar Egeo, que estivo a piques de levar por diante a cidade e máis os habitantes da Coruña,
causou a estupefacción de medio mundo. Moito se ten falado, especulado e reivindicado sobre a catástrofe do Prestige. A estas horas está a punto de hundirse frente a las costas de Galicia un petrolero cargado con 77.000 toneladas. Parece ser que ya se ha detectado una fuga de combustible, aunque de momento no estaríamos hablando de vertido. Sí. El barco está perdiendo combustible y hay una mancha. De momento no es que sea muy grande, pero vamos, es vistoso. Entra a unos 50 kilómetros al oeste de Finisterre y el objetivo operativamente hablando ahora es remolcarlo hacia mar adentro para alejarlo de... Pues ya no se ve ni las escupideras, ¿eh? Tú fíjate, antes por la aleta de babor, se va a estribor, quiero decir. No parece que tenga incendio ahora, ¿no? Por la aleta de estribor, fíjate, como ahora se baja mogollón. O sea, se hunde realmente. Estas imágenes que ven son las últimas que acabamos de recibir del petrolero Prestige, que como saben está a la deriva a menos de 10 kilómetros de la costa coruñesa. Un equipo de Informativos Telecinco ha seguido durante toda la mañana desde una avioneta las labores de rescate. Nos confirman que la mancha de fuel oil es muy visible, que se extiende a lo largo de más de 9 kilómetros. Con las bajas temperaturas de la... Nadie decide qué hacer con el Prestige. El gobierno español se lava las manos, sostiene que la solución debe aportarla el armador y lo único que exige es que el barco se mantenga a 120 millas de la costa española. Si no tienen puta idea. ¿Qué tenían que haber hecho entonces? Llevarlo para un puerto y solamente se perjudicaría un pedazo de la costa, pero no toda en general. Y así estamos todos perjudicados.
Y ahora preparados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, As voces do Prestige. As costas de Galicia están consideradas como unha das máis fermosas do planeta. Alguén chegou a soster que no momento da creación, Deus pousou os dedos aquí, sobre esta terra, quedando así formadas as rías galegas. E un gran fabulador galego, Álvaro Cunqueiro, imaxinou que as illas de Cíes, Ons e Sálvora eran como uns colosos gardiáns que protexían as rías de todos os males que lles puidesen acontecer. Durante moitos séculos, creuse que alén destes cantís, só existía o mar océano e incógnito, e polo tanto deuse en chamarlle Finis Terrae, a auténtica fin do mundo. Todo neste velo medio gozaba dun envexable equilibrio ecolóxico no que o home extraía co seu esforzo a gran riqueza que lle fornecía o mar desde tempos inmemoriais, cuxo peixe e marisco pasa por ser do máis exquisito do mundo. Pero un infausto día pasou por esta costa un enorme e vetusto petroleiro, sarcásticamente chamado Prestige, co bandullo ateigado de fuel. Por causas que aínda se descoñecen, o petroleiro sufriu unha rotura no casco e comezou a verter ao mar o veleno que portaba nas entrañas. Durante varios días, seguindo desatinados rumbos, o gran monstro íase desangrando e espallaba polo mar galego 4.000 toneladas de fuel. Finalmente, canso e agonizante, rachou polo medio e afundiu a 4.000 metros de profundidade. Esta é, e será por moitos anos, a sinistra tumba do Prestige, desde onde chega a ameazar porque no ventre aínda contén boa parte da súa noxenta carga.
Ben, logo dese refrixerio e ese café express, damos paso á seguinte mesa e vamos a convidar xa aos seus protagonistas. Esta vai ser unha mesa fundamentalmente experiencial. Ben é certo que a anterior tamén non foi, non? Pero isto podemos dicir que foi a pé de chapapote, non? A pé de mar, a pé de costa, a pé da Costa da Morte. E gustaríanos eso, contar con Nacho Castro, que é o secretario da Confraría de Muxía, con Sven, que é voluntario, Sevens é o seu apelido, non son ducho en estas linguas, en casi ningunhas, nesta tampouco, e gustaríavos que, por favor, que nos acompañarades. Sole Méndez, que é voluntaria, e Chisco Fernández Naval, que é escritor. Sí, podedes vir xa para acompañarnos, para a mesa. Non te preocupes, como en principio do que se trata de que nos contedes as vosas experiencias, Emilio Louro tamén. Esta é unha mesa, obviamente, a flor de pel, non? Porque volver a recordar todas esas experiencias, non sei se traumático é a palabra que o define, pero probablemente a cicatriz que nos deixou o Prestige a todos e cada un de nós, moitas veces non somos nin conscientes dela, non? E eu, mentre a xente se vai acomodando, en primeira persoa tamén comento a miña experiencia, non? Eu son propietario de 2 establecementos, Vela Fisterra e Vela Muxía. E é curioso que nunca evaluara os meus establecementos dende o ángulo do Prestige. E sí que, sin sabelo, e dándome conta hoxe mesmo, os nosos establecementos son sostibles, son medioambientalmente perfectos, me atrevería a decir, porque intentamos implementar todas as fórmulas que existen para que non só é literario, sino só é sostible, xeotermia, placas fotovoltaicas, recollidas de pluviais. Bueno, eso é un pouquiño a nosa carta de presentación destes 2 establecementos. E ata o día de hoxe nunca reflexionara que importancia pudo ter o Prestige para esa sensibilización e esa implantación de todos eses sistemas medioambientais. Non reflexionar nunca. É como se, de algún xeito, dixera que xa estaba innato, que viña no noso código ADN, pero seguro que afectou e influiu moito nesa toma de decisións para apostar por esa maneira de crear establecementos turísticos na Costa da Morte. Esa vai ser a miña intervención todo esta, e agora vou presentar xa aos nosos convidados, que lle vou pedir, eso sí, brevedade nas súas intervencións, porque eu creo que todas as mesas de debate o máis importante son as intervencións e a interactuación co público, non? Pero neste caso eu creo que máis, non? Porque a curiosidade que podemos ter de como vivichedes vós en primeira persoa todas estas experiencias é moi importante. Por tanto, eso, comenzamos xa. E comenzamos, por exemplo, con Chisco Fernández Naval, é escritor e leva, multitude de anos, máis de 20, xa afincado aquí na Costa da Morte, concretamente en Carnota, máis de 30 xa anos afincado aquí na Costa da Morte, e me gustaría comenzar con el para comenzar esta mesa de aportacións e imaxes experienciais. Graciñas. Bueno, gracias a vos. Para min é unha honra moi grande estar aquí nesta mesa, porque eu son de Ourense, sendo de Ourense estar aquí hoxe, pois, para min é un plus. Debo decir que non sei polo que o azar me situou, sendo de Ourense, no día que naufragou Urquiola, a beira do Mar Exeo, que onde vimos a beira onde naufragou o Mar Exeo, tocoume acoller en Coruña a boa parte da xente que fuxiu do Casón cando foi a deixar Fisterra por risco, e logo o Prestige. Non sei, sendo de Ourense teño unha ampla experiencia en naufraxios. Como son escritor, vou a contar unha historia. Só vou a contar 2 capítulos, porque desde o nome dos capítulos, porque quería desenvolver cada capítulo un pouco, pero non me vai a dar moito tempo. Entón, a miña novela breve sobre a miña experiencia, e a de Maribel, e a de máis xente que está por aquí, con respecto ao Prestige, temos unha casa en Lira, en Carnota. Lira foi un dos lugares, xunto con Muxía, máis significativos desde o punto de vista da incidencia do fuel.
sempre fomos amigos e colaboramos ca cofradía, con Milucho, desde que chegamos ali. O primeiro capítulo da miña novela sería Deslealtade institucional. O día 29 de novembro de 2002, xa co Prestige afundido de madrugada, houve un temporal que derrubou o campanario da colexiata de Muros. Ao día seguinte nos viñamos para aquí porque íbamos a preparar que a Asociación Cultural Canle de Lira a manifestación do día 1 de decembro en Santiago de Compostela, a facer as pancartas e todo iso que a xente da asociación, e paramos en Muros a ver a Celestino Formoso Ito, que era noso amigo, entón alcalde de Muros. O Concello de Muros estaba aberto, non había ninguén, só estaba Ito no despacho. Ito estaba no despacho agardando porque alguén o chamase, porque el chamara a Diputación Provincial, Partido Popular, a Xunta de Galicia, Partido Popular, e a Delegación do Goberno, Partido Popular, pedindo a axuda urxente para impedir que Fuel entrase na Lagoa de Louro, na Lagoa das Xarfas, que para el era a xoia emblemática do Concello dentro do que era o seu ámbito natural. Levaba ali toda a mañá, ali estivo todo o día agardando unha chamada que non se produciu. Eu creo que as institucións teñen que colaborar necesariamente sempre que existe unha situación de risco ou sempre que hai unha situación de xusticia obxectiva que hai que levar a cabo. O silencio de todas as administracións con respecto ao Concello de Muros, para min é unha deslealtade institucional enorme e tremenda. Si se impediu algo que entrase o Fuel foi gracias a xente do Concello de Protección Civil e de Medio Ambiente do Concello de Muros e a colaboración da xente de Medio Ambiente e de Protección Civil do Concello de Carnota, que intentaron loitar para evitar que entrase. O segundo capítulo sería Exército Profesional, Pelotón de Castigo. O primeiro exército que chegou a traballar a este territorio para intentar paliar o efecto do Prestige foi o exército belga. O exército belga conseguiu salvar a piscifactoría de Lira e colaborou, quedouse aínda unhas semanas máis, colaborando hasta que entrou o exército español para intentar evitar no posible efectos sobre instalacións en terra como consecuencia do Fuel. O pelotón de castigo era el sargento Rojo e sus muchachos, que era un sarxento que mandaron con 5 soldados a Carnota e que tiña que coordinar todo o territorio. Entón, daba pena ver o exército belga traballando dunha maneira, o exército español con Sargento Rojo e seus muchachos. Sargento Rojo era un tipo estupendo, pero estaba un pouco despistado, non sabía a magnitude da situación, superaba por todas partes. Eu vino en 2 manifestacións de nunca máis, porque aprendeu daquela que el tamén tiña que manifestarse para expresar o seu desacordo con todo o que vivira. Si algo se lle pode agradecer ao Sargento Rojo e seus muchachos foi que conseguiron poñer a funcionar razonablemente o pabellón de Carnota, donde estaban guardados os equipamentos que tiñan que levar os voluntarios que chegaban todos os días. O terceiro capítulo sería primeiro parte do día e mapa turístico. Todas as mañás o primeiro que se facía no Concello de Carnota por parte de Manolo, que era o alcalde en aquel momento, era recibir o parte da Policía Municipal que percorría todo o litoral para saber se chegara ao Fuel a algún outro lugar ou se había algunha incidencia. A mañá do día 6 de decembro, o primeiro parte do día trouxo a noticia por parte da Policía Municipal de que había 2 compañías da Guardia Civil perdidas polo litoral e que non sabían onde estaban. Entón Manolo dixo, avisaron de que viña, dixo a Policía Municipal. Preguntamos, dixeron que non. Entón Manolo dixo, pois que sigan perdidas. E seguiron perdidas hasta que fomos a levarlle augas voluntarios en coches de todo terreno, auga e bocadillos aos voluntarios, e os atopamos sentados por ali polo muro da piscifactoría, en aquel espacio amplio que hai ali, 2 compañías de Salamanca, da Escola da Guardia Civil, que estaban ali e que non sabían onde tiñan que ir. Entón, un oficial achegouse, paráronnos, preguntarnos quenes éramos voluntarios con auga, repartan agua aos muchachos, denles bocadillos, e o comandante me preguntou con un mapa turístico na mão se eu sabía onde quedaba o Ximprón, que era o lugar onde tiñan que ir. Entón acordéme
do voo cartográfico os americanos do 56 e todo o que se trouxo na historia cartográfica española, pensei que como aquelas dúas compañías da Guardia Civil ademais, chegaran aquí con un mapa turístico para buscar o Ximprón. O cuarto capítulo sería Ceas de música e amor. Mentras non entrou a funcionar a carpa que se instalou no porto de Lira, os voluntarios iban pola mañá a traballar, traballaban todo o día, se levaba auga, se levaba bocadillos, parte da Cruz Vermella, parte de nós, dos voluntarios do lugar, e pola noite quedaban un pouco desamparados, porque o día ao lado a beira do mar con chuvia e con vento é duro, é frío, pero o fuel provoca frío. Non sei se vos destedes conta algunha vez que a proximidade do fuel, debe ser a respiración da emanación ou algo así, produce tamén moito frío, non? Entón, a un grupo de mulleres ocurriuselles que había que darlles de cenar aos voluntarios. O primeiro autobús que chegou a Lira, que eu recorde, con voluntarios, foi un autobús da Universidade de Santiago de Compostela, e a primeira persoa que baixou foi Encarna Otero, que eran alumnos, viña con eles, foi o día 6 pola mañá. Entón, a partir do día 6 pola noite, as mulleres das parroquias de, non sei se de Lira, pero por lo menos de Lariño, de Carnota e de San Mamede, moitas delas cociñaron nas súas casas lentellas, garabanzos, as chulas, e se levaba de cear aos colexios, tanto o de Lamas de Castelo como o de Carnota, para que os voluntarios ceasen quente. Viña Luar na Lubre tamén a tocar, era unha festa. Todo isto paralizouse porque un día pola tarde chegaron dúas funcionarias de sanidade dicindo que quedaban prohibidas as ceas porque as mulleres das casas non tiñan carne de manipuladores de alimentos. Entón, houve unha decisión que Manolo non respalda ao alcalde demasiado porque tiña medo de que o Concello fose sancionado, pero houve unha decisión de desobedecer e concentramos toda a acción no Colexio de Carnota e todo o que cociñaban as mulleres foi servido aos voluntarios. O sétimo capítulo sería as vítimas. Eu creo que non se falaron de vítimas, e hai dúas vítimas moi contrapostas co tema do Prestige. Unha é Man. Man morreu como consecuencia do Prestige, e creo que merece a pena que a única persona que morreu directamente como consecuencia do Prestige sexa mencionada aquí e teñamos unha lembranza para ele. Pero hai outra vítima que a mí sempre me chamou e me chamará a atención, que é Pepe Cuíña. Pepe Cuíña atreveuse a intentar desobedecer toda esta deslealdade institucional e todo este desleixo do goberno galego, e foi, xa tiña unha débeda contraída con Aznar por querer montar un partido popular galego, e aproveitaron unha debilidade que lembra as debilidades da Ayuso agora con todo o tema do COVID e dos EPIs, pero o del era unha cantidade que non chegaba aos 500.000 euros, non os millóns de euros de todo o tema de compra urxente, sin expediente de Ayuso, incluso con intermediarios familiares. Para min, Pepe Cuíña foi outra vítima tamén do Prestige, que pudo dar un Partido Popular galego diferente e que non o deu. E logo, xa, esta petición de Milucho, dixo-me, tes que contar a noite de fin de ano. E xa conto a noite de fin de ano e xa se acaba. O país de nunca máis. O día 31 de decembro celebramos a noite de fin de ano na Carpa de Lira. Entón, foi impresionante porque había xente de Argentina, alemana, italiana. Foi o mellor fin de ano, Milucho, da nosa vida. Nunca vivimos un fin de ano tan fermoso. As campanadas dimos as 3 persoas. Víctor Mosquera, de Mofa e Befa, Miguel de Lira, eu, vestidos os 3 casacas vermellas e cos brus, cos cepillos aquí de ombreiras, non? Dimos as campanadas a deshora. Dábanos igual, non sei se pasaban 10 ou 15 minutos ás 12, pero dimos as campanadas e pasámoslo estupendamente o mesmo, porque o noso era un país distinto, o noso era o país de nunca máis.
ben o teu tempo de intervención. É verdade que es ben, estaba pensando eu que era de apelido moi difícil de pronunciar para os galegos, pero é que era Esben, nunca lle poñemos apelido, era o voluntario Esben, que viñera de máis aló precisamente para botarnos unha man. Esben. Pues sí, no sé si se escucha algo. Yo vine a Carnota, limpié antes por Bayona unos días, pero después empezaba a llamar donde puedo limpiar. Nadie me dijo que sí, que pues el teléfono oficial del voluntariado de la Junta me dijo, pues la chica que estaba ahí me dijo, pues si me preguntas en serio, pues que no sé a dónde mandarte. Entonces llamé por varios sitios, por muchos sitios, y el único que respondió positivo pues fue Milucho, que me dijo, pues cama no tenemos, pero trabajo hay de sobra, y como tenía una autocaravana, pues terminé en Navidades de aquellos en Lira. Y pues ahí ya el camino fue terrible, una noche de lluvia, todo curvas, a ver cuando llegaba, eso no había esas carreteras de hoy en día, entonces tardaba desde Vigo, donde andaba, tardaba 3 horas y 3/4, casi 4 horas. Y esa noche, pues en ese temporal con una autocaravana no se puede estar muy bien durmiendo, que la caravana se mueve con el viento. Así andaba dando vueltas por ahí hasta encontrar la piscifactoría y esconderme detrás de la piscifactoría de Lira y dormía la primera noche. ¿Por qué cuento eso? Porque el día siguiente pues ya me desperté con militares pasando al lado de la caravana, autobuses de gente, monos blancos, y yo pensé, bueno, aquí estoy bien, aquí hay trabajo. Di una vuelta y pues me encontré con una empresa de ingleses que estaba organizando estos militares, que había, pues me dijeron 900 militares por Simprón, por la piscifactoría entre Ardeleiro y Simprón, y me pedían de traducir. Entonces pasé el día ahí con ellos, y cuando marché me dijeron, pues mira, hace falta organizar. Y es lo que hice el día siguiente, empecé a organizar. En esta playa Ardeleiro hay una nave hay una nave abandonada, una antigua conservera. Abrimos las puertas, cogí unos voluntarios, abrimos las puertas, montamos mesas, zonas de descontaminación, y durante los días siguientes pues instalamos ahí más o menos empezamos a instalar un centro de coordinación, de servicio, con repuestos. Teníamos toda la nave con plásticos negros para los voluntarios que venían en grupos, poner sus mochilas, vestirse, cambiar de ropa. Teníamos algo de comida, bebida, un servicio para los voluntarios. Y ahí andaba yo pues organizando esto, por la mañana trayendo el material de la cofradía, trajes, botas, comida, todo lo que hacía falta para el día. Después entraban los voluntarios, hasta 500, 600 personas, junto con militares. Les enseñé sus zonas donde podían poner sus cosas. Después bajaban a la playa, donde había más coordinadores, y cuando volvían de trabajar, pues teníamos ahí las zonas de descontaminación de botas,
primero los manos limpios abrían los trajes para quitarlos, para no ensuciarse mucho. Y después descontaminaban las botas, teníamos capachos con agua para lavar las manos, la cara, y eso, algo para comer. Había gente que no iban a la carpa a comer, entonces así un poco de alimento había ahí. No sé si os interesan estos detalles. Me gustaría también hablar no solo del pasado, porque el futuro, viendo desde aquello, bueno, no era muy bueno, pero con los años se ven las cosas diferentes. Hoy, estos días me preguntan, ¿y qué se aprendió? ¿Qué cambió? ¿Qué pasa hoy en día cuando vemos el tema Prestige? Y pues un tema importante me parece el cambio político. De aquello había una atmósfera de represión, de miedo. Las personas que trabajaban en Traxa o digamos en trabajos con conexión con la administración no podían hablar. Los trabajadores de Traxa me decían, mira, haz tú la entrevista, nosotros no podemos hablar. Si hablamos, pues nos despiden. La política intentó de esconder a tope todo el tema del fuel y todo, porque eran ellos los responsables que pasara esto de primero, ¿no? Entonces hubo de aquello una atmósfera negativa, por un lado, al otro lado muy de fuerza, de rebelión, de un grito de nunca más, manifestaciones y todo eso, que llevó, mirándolo ahora a lo largo, a otras protestas como contra la guerra, el 15M, Podemos, cambios políticos muy existenciales para este país. Entonces, este tema me parece importante reflexionar porque incluye también otro tema que son las experiencias traumáticas de una sociedad. España tiene, como cualquier otro país, muchos traumas que, bueno, por decir unos pocos, pues los muertos de las cunetas, la guerra civil, el caciquismo, pues hoy más reciente pues son estas cosas como el Prestige y otros más. Entonces me parece importante darse cuenta que esos traumas existen porque solo así se puede resolver. Porque esos traumas también afectan las vidas de cada persona en España. A ver, la guerra entre la derecha e izquierda, ¿de dónde viene? Pues son efectos reales para todo el mundo. Bueno, lo pongo aquí para no ampliar mucho. Yo puedo comentar más detalles de experiencias del Prestige, pero bueno, para empezar. Vale, moi ben, Sven, graciñas. Tempo agora para Nacho Castro. Nacho Castro era no seu día secretario da Cofraría, a día de hoxe sigue sendo secretario da Cofraría de Muxía, e un dos múltiples epicentros que houbo de recepción e de logística de voluntarios durante toda aquela tal. De feito, a súa filla é fruto do Prestige tamén, non? E o de Sole tamén. E o de Sole tamén, pero bueno, ahora vamos falar de ti. Tempo teu de intervención, Nacho. A min tocoume ser brazo executor en toda esta catástrofe, porque tiña un superior, que era Javier Sar, patrón maior, ele se dedicaba máis ao traballo institucional, vale? Pero de todas formas, a colación do que decía a nosa María Loureiro, que acaba de estar antes, dixo algo que para min é fundamental, a máis que o dixo en última instancia, antes de pechar a mesa. Dixo que non había ninguna potencia a nivel mundial capaz de facerlle fronte a unha catástrofe deste tipo. Hostia, a curiosidade, a min chamou a atención e eu dicía, Sole, eu tuve unha fortuna
de coñecer a un compatriota de Sven, un xornalista da Ester, chamábase Joaquín Rinhart, que xa había cuberto a catástrofe de Eurica en Francia e o Exxon Valdés. E eu falando con el o 15 de novembro, fixadevos, 15 de novembro, el me dixo isto mismo: non hai ninguna potencia a nivel mundial que sea capaz de hacerle frente a isto. Isto solo se resuelve falándome nun teutón español, que costaba entendelo, fíxome este xesto, cas mans. Solo as mans resolven este problema. El púxome sobre a pista. Que fui o primeiro que fixen? A través dun amigo común da Conferencia Intersindical Galega, Javi, facerme cun directorio de Universidades de España, porque eu tiña que tocar a fibra sensible do país. E xa mesmo o 15 de novembro eu empecé a largar milleiros e milleiros de correos electrónicos a Universidades de España solicitando axuda. E aquilo funcionou. O 23 de novembro, 4 días despois de afundirse o barco, eu tiña os meus primeiros voluntarios aquí. Aquilo foi unha reacción nuclear automantida. A min chegábanme voluntarios australianos, canadienses, chinos, chegábanme cos meus correos a man. Aquilo funcionou e foi tremendamente efectivo. Tamén a colación do que decía o noso amigo Antonio García Llut, que falaba tamén en última instancia dos protocolos, e da preparación da xente. Eu estive en casado cunha voluntaria catalana, 15 anos, con posterioridade ao Prestige, a nivel político, ali se moveron. Ali crearon as famosas ADLs. Cal é a función das ADLs? Son as asociacións de defensa do litoral. Pois son unhas especies de organizacións de protección civil donde se integran grupos da sociedade para facerlle fronte a contingencias de este tipo. O sea, aí leváronos vantaxe os cataláns. Seguinte punto. Por que funcionou tan ben Muxía? Por que Muxía, non sei como dicilo, se diferenciou dos demais? Porque vimos desde o primer momento a necesidade de crear unha estrutura, unha organización. Os voluntarios non só viñan a Muxía a limpiar, vale? Eu teño miles de anécdotas, pero vos podo comentar unha que vos vai a chamar a atención. Dúas xornalistas do Periódico de Cataluña que estaban tolas por vir a limpiar Chapapote, eu non as deixei vir a limpiar. As rapazas aquela traballaban en publicidade, vos vides comigo e vos integro na organización. Ides buscar medios económicos, medios materiales, ides traballar en captación de voluntarios. A mí ninguén me mandaba voluntarios. Eu tiña que buscar o seu. Eu tiña que captar recursos económicos. Eu tiña que darlle, no pico do 27 de febreiro, festa de Andalucía, eu tuviñe que dar de comer, desayunar, dormir, aportarlle unha logística a 1.700 voluntarios, e que era unha auténtica aberración. Feito, o recordo máis que máis me impregnou de todo aquilo era o tremendamente caro que era sufragar toda aquela historia. Era tremendamente caro. Eu son tamén, aparte do secretario da cofradía, eu son o xerente. Por eso vos falo de cuestións económicas. Entón, para dar soporte a todo aquilo, hubo que crear unha estrutura, unha estrutura que fose autosuficiente. Ca perspectiva dos 20 anos, podo dicir que funcionou. A nós, que sufrimos moitísima presión política, non podíamos parar, non podían pararnos, porque nós non dependíamos de ninguna administración. Nós conseguíamos os nosos propios recursos, tanto económicos, como materiales, como humanos. Foi unha loita de titáns contra a adversidade. Falouse durante moito tempo de medallas, de acordo? Ca perspectiva da historia, 20 anos despois, solo é difícil. Solo a Marea Blanca se lle pode dar todas esas medallas,
Eu teño o que vos comentaba, moitísimos recordos. Eu acórdome entrar o 13 de novembro na lonxa da cofradía e non volvín a salir ata abril do 2003. Eu estuve 6 meses encerrado na lonxa. E en torno a min tuveron que montar un escudo, okay? Porque eu sentía a presión. E tamén sentía a necesidade de estar ali para axudar en todo o que estaba pasado, non? Sobre si volve a pasar isto, que eu creo que é unha pregunta que debemos facernos todos, estaríamos preparados para unha nova continxencia deste tipo? Eu creo que é unha pregunta con difícil solución. Houve moitísimo cabreo a posteriori con todos nós, pero eran cabreos que tiñan máis que ver ca connotación política. Recordade que había unhas eleccións en maio de 2003 que condicionaron toda a situación e que nos provocou moitísimos problemas a xente que estábamos ao frente de determinadas organizacións. Eu, de feito, tuve que marchar por patas para Cataluña, para que vos dedes de conta, porque a presión era tal que xa era insoportable. Que máis vos podo contar daquela? Pois que eu conocín a unha rapaza voluntaria, moi boa rapaza, e que daquelo gardo o millor recordo da miña vida, que é a miña catiga. Para min aquela situación foi un punto de inflexión na miña vida, pero non só únicamente na miña vida, foi un punto de inflexión na sociedade galega. Fixadevos que hoxe en día se fala moito da responsabilidade social corporativa, ok? Que entronca claramente con aquela historia. E por que entronca con aquela historia? Porque adquirimos conciencia social, adquirimos conciencia medioambiental, e basicamente son prácticas que utilizan as empresas hoxe en día para publicitarse e para a súa posta en valor, non? Por que foi un punto de inflexión aquela catástrofe? Eu son dos que digo e vendo en todas partes, vale, que aquela catástrofe, como decía onte noso Manuel Rivas, foi un punto de inflexión na nosa sociedade e foi orixen de movilizacións a posteriori. Acordádevos que no 2003 entramos na guerra de Irak, toda a movilización que se creou a posteriori. Acordádevos dos incendios Sole 2006, non? En Galicia, 2006-2007. Pois todas esas movilizacións, eu son dos que pensan que teñe o xerme a súa orixe no cabreo de Galicia. Eu o que vos podo contar. Síntome orgulloso do que fixen. Si volvo a pasar, eu me volvería a meter ao frente dos exércitos, o digo así de claro, e a volver a dar a cara pola miña xente. Porque a miña principal preocupación, ora vai falar meu compañeiro Milucho, o que non me deixaba dormir era que iba a pasar cos meus 200 afiliados, cos meus 200 mariscadores e pescadores. Da pesca vívese o día, e do marisqueo igual. E o futuro que se nos presentaba era tremendamente incerto. E en consecuencia, non me quedou máis solución que actuar en consecuencia. Agradecido a toda a xente que ven, e volvo a repetir, son os únicos merecedores de todas as medallas, e non outros que as levaron sin ninguna necesidade. Gracias. Gracias, Nacho. Emilio Louro Milucho a súa vida troncou logo de estar na cofraría de Lira e agora traballa nunha empresa, é membro da empresa de Fresco e del Mar. Supoño que eso, o Prestige condicionou tamén
esa deriva, non? Cara onde foches, a pesca artesanal, na que sempre estuveches involucrado, por outra banda, dende a cofradía de Lira. Sí, a verdade que eu toda a miña vida estou envencellado ao mundo do mar. Meu pai era mariño mercante, non se dedicou a pesca, pero si era mariño. Eu nacín un día tamén de infausto recordo, porque fui en 25 de febreiro do 66, que onde naufragou a fragata Ariete, moi perto donde precisamente, moi perto non, donde impactou de cheo o fuel do Prestige en Ardeleiro, e casualmente eu acabo traballando tamén no porto de Lira. E 20 anos despois, esa solidaridade amosada polo pobo de Lira, salvando os 166 náufragos do Ariete, 20 anos acabase devolvendo con creces esa solidaridade a Lira, porque veñaron moitos milleiros de voluntarios en rescate do mar e das xentes que vivían del. Eu teño que dicir que o día que impactou o fuel en Lira, seguimos con preocupación desde o día 13, a deriva que tuvo o barco despois da errática decisión do non goberno. O caso é que en Lira non impactou de cheo o fuel hasta o día da manifestación de Nunca Máis, casualmente. Ese día que o goberno tamén decidiu contraprogramar unha reunión en Callón, concretamente, para anunciar a bomba e platillo de que as cofradías, o sector, non se iñan quedar sin turrón, de que iña haber turrón para todos e que había de haber axudas, e que, evidentemente, o que querían era desactivar esa gran manifestación que xa non tiña forma de pararse, pois desactivouse con ese anuncio bomba e platillo por parte do que daquela era vicepresidente do goberno, que era Mariano Rajoy. Lémbrome que cando, precisamente nesa xornada do día 2 de decembro, cando chegamos ao porto, sentimos un cheiro insoportable. Nós non vivíramos de cheo como viviu Muxía, por exemplo, aquí, que empezou a ter fuel ás poucas horas. Nós tardamos aí uns 15 días e cando chegamos ao porto e vimos a situación como estaba, a verdade que eu dixen que isto nunca máis, pero nunca máis se levantaría a semellante capa de chapapote que cubría toda a costa. É que, por moito que quixéramos ou que nos pudéramos imaginar que facer ante eso, dábamos como que sería algo imposible, non? Eu onte recuperaron na Radio Galega, recuperaron un audio de hai 20 anos, concretamente, donde eu dixen algo así como que estábamos nunha situación de guerra, non? E na guerra, pois ti sabes máis ou menos cales son os enemigos, sabes como poder defenderte, poderás gañar ou perder, pero que nesta guerra tiñamos a perdida de antemán, porque estábamos sendo atacados por un petroleiro podre que estaba verquindo fuel por todos os lados, e tiñamos unha falta de goberno. Aí non había ninguén que tomara decisións, o único que tiña sentido común era un capitán que chamaban Mangouras, que sabía máis ou menos o que tiña que facer, pero resulta que igual aloxaron do barco, detuvérono, acabou pagando, incluso ca súa morte, parece ser, o tema, e a partir de aí todo ven unha serie de mentiras, de infundios, querer tapar a realidade e incluso negarlle a realidade á sociedade por algo tan evidente que o podía ver todo o mundo. E o feito de que a sociedade respondese da maneira que respondiu foi dicir basta xa, por isto non paso, non? Porque o que é negro e non o vas a facer pasar por blanco, non? Entonces, ante eso, a xente autoorganizouse, a sociedade civil por unha vez estuvo ao frente da situación, mentras os gobernos, os responsables dos gobernos, estaban de cacería, non?
Pois aquí apareceron milleiros de voluntarios distribuídos por toda a costa e buscando desesperadamente contactos para poder axudar. Nacho relatou a súa experiencia de contactar con distinta xente das universidades, pero houve un momento en que xa non facía falta, e incluso había que ordenar o voluntariado e establecer como unhas quendas para que non fose insostible a situación, non? Entonces, incluso con ese malestar que lle podía xurdir aos voluntarios que querían vir a axudar, e que resulta que de repente os gobernos dixenlle que non facía falta, que as playas estaban esplendorosas. Casualmente, o día que fixo estas declaracións o señor Trillo era nunha playa que estaba infectada de chapapote, que era en Ximprón, e cun tiro de cámara dirixido ao monte, non á playa, non? A zona onde estaba aquel manto de chapapote, non? Entonces, ante eso, só a nos quedou o que dicía Nacho, autoorganización, ver como somos capaces de darlle cobertura a ese aluvión de xente que quería axudar e que viña en rescate da xente, non? Desa xente, deses mariñeiros, que eu lembrome que nos primeiros momentos houve algún, non todos, pero houve algún que con vaguas nos ollos me dicía: isto acabouse, parece mentira, que parece que viña daqui de retirada, que a final viña a etapa laboral, despois de estar na mercante, aforrei uns cartiños para poder comprarme un barquiño, e agora resulta que encontrome con isto. Acabei, teño que recuperar a maleta, e teño que volver a emigrar. Iso é o que me quedaba, o que lle quedaba por diante, o que vía por diante, non? Esa desesperación foi total. O caso é que empezamos a organizarnos, e a Fundación Lonxanet, casualmente, dispuxo no porto dunha pequena carpa. En principio, nesa carpa, era onde iban comer os bocadillos, pero a coberto, porque non tiñamos absolutamente nada, non? E coincidindo no tempo, ademais, creo que foi nos mesmos días, apareceron personas clave, non? Unha delas chamase Sven, non? Sven chegou ca súa autocaravana, dixo: mira, eu veño aquí a axudar, poño-me a disposición de vos, que podo facer, que teño que facer, pero dicirlle a Sven o que tiña que facer era algo que o que tiñamos, claro, o que tiñamos que nós é que pornos a disposición de Sven é que nos dixeron que tiña que facer, porque nós éramos un manoso de nervios, éramos xente que non éramos capaces de vislumbrar a organización, e de repente el, con toda a paciencia do mundo, como acaba de expresarse, con toda a tranquilidade, foi capaz de pôr ese sentido común, esa cordura, e de dicirnos como tiñamos que organizarnos. Porque unha das cousas que a máis que me preocupou, a min casi me exasperou o primeiro día, non? Era que estaba moi preocupado porque a cantidad de chapapote que ia, a cantidad de voluntarios, se cada un uña por un sitio, o desastre que se ia a facer por terra era peor. Digo, joder, Sven, pero se temos o mar cheo de chapapote, temos que quitalo como sea. Non, pero se pode hacer igual, e se ten que facer seguindo un sendeiro, seguindo un camiño, e tiña razón, pero a min eu estaba tan obcecado que non era capaz de... O que pretendía era que se quitase o chapapote o antes posible do mar, non? Entonces, a partir de aí, Sven estuvo con nós hasta hoxe. Hasta hoxe, daquela limpando chapapote, organizando, cando houve unha retirada xeral do voluntariado, Sven estuvo aí. Organizou, alquilou unha casa en Lira, organizou voluntario libre, unha asociación que chamamos Voluntario Libre, iña os mercadiños, os mércores, que hai mercadillos en Carnota, iba a buscar a froita que se podía desaproveitar, buscaba para poder darlle de comer aos voluntarios, iba aos supermercados buscar se lle podían ofrecer, despois do despliegue que se pudera facer na carpa, nunha carpa de voluntarios que se quedou corta, cando sei que me queda un minuto, vou intentar ser un pouco máis reducirlo máis, non? Esa carpa pequeniña onde dábamos bocadillos prácticamente, resulta que, coincidindo no tempo con Sven, aparecen unhas mulleres que viñan cunha furgoneta
ella, mira, nosotros somos voluntarias, queríamos ayudar, pero solo sabemos cocinar. Entonces, coño, pues que aquí prácticamente o que nos necesitamos neste momento. Hai unha cantidad de xente que ven de voluntarios, solo lle podemos dar latas, e de repente, coño, aquí está me tocando a alarma do... E de repente... Non son eu, Milucho. Non, pero fomos... Pero curiosamente son uns 10 minutos. Sí. Bueno, pues permíteme 2 minutos. Sí. E de repente aparecenos estas mulleres que din que saben cociñar, nós non tiñamos máis que bocadillos, e algunha lata de fabada litoral, e de garbanzos e tal, que nos donara alguén. Entón, dices, bueno, pues entón que podemos facer? Nada, pues hoxe van comer quenta xente, non? E de repente empezamos aí, con esa carpiña que caberían 40, 50 personas, acórdame que me deu unha lista, Monse, deu unha lista de ingredientes que podíamos facer, e fun buscar verduras e tal, e de repente, ese primeiro día, comeron quente, non? Comeron quente. E o agradecemento do voluntario era enorme, porque, joder, por primeira vez estamos comendo quente despois de tantos días e tal, e isto sí que é comer fabada e non a do litoral. E resulta que estaban comendo a fabada litoral. Pero quente, non? Entonces, o caso é que a partir de aí, esa carpa quedouse non corta, senón o seguinte, instalamos unha carpa moitísimo máis grande, é onde xunto elas levando a organización, é un grupo de mariscadoras mulleres de Lira, comandadas por Reme Beiro, que quero mandar desde aquí un saludo, que non pudo asistir hoxe, pois foron quen de organizar e atender, nós temos calculado aproximadamente en torno a 70.000 voluntarios, non? Estamos falando de que falábanse de que viñan a Galicia 70.000 xa pasaron por Lira, 100.000 igual pasaron por Muxía, por 163, imaginádevos a cantidad de voluntarios que pasaron. E a partir de aí, eu xa para rematar, só me quero facer unha lembranza, pois evidentemente a quen son os protagonistas. Son os protagonistas hoxe, pero van a ser mañán, e van a ser dentro de 25 anos, e van a ser dentro de 50, que fui a sociedade civil, fui o voluntariado, que gracias a eles fomos capaces de recuperar o ánimo, fomos capaces de recuperar a costa, e foron os que deron un exemplo de dignidade. A dignidade que non tuvo o goberno da Xunta e o goberno do Estado. Por lo tanto, solo eles son merecedores, como ben dicía Nacho, da medalla. Seguro que non a reclaman, nem a van a reclamar nunca, pero eles son os verdadeiros protagonistas merecedores do noso reconocemento e a gratitud eterna. Moitas gracias e agradecervos que viñeras nun día como hoxe, un venres, día San Martiño, que estou de festa, en Larín estamos de festa, agradecervos a vosa presencia e, bueno, quedamos dispuestos para calquera pregunta que quixeras, pois quedamos a vosa disposición. Moitas gracias. Sole Méndez, por favor, Milucho, achegas un micrófono aí, exactamente. Unha pregunta, que fai que... A mí non me presentas. Sí, Sole Méndez, acabo de decirte. E os meus títulos e todo. Non los tengo aquí tus títulos, lo siento. Percebeira. Mariscadora e veciña da Costa da Morte. Mariñeira de Ponte, patroa. Mariñeira de Ponte tamén, sí. Patroa local de pesca. Mariscadora, a pé. Sole Méndez, o teu momento. Veña. Gracias. Pois, bueno, eu quería contarvos que un día deixei a miña casa e que nun acto de desobediencia e valentía, pois, achegueime hasta Galiza, porque non podía quedar mirando impasible como se estaba resolviendo toda esta situación. Eu vivía en unha pequena aldea de Sierra de Gata e levaba un proxecto de agroturismo. E entón, ali non nos chegaba moita información. Tiñamos a información do Instituto Xeográfico Portugués, que era o que nos abriu os ollos, non? Un pouco a esta palpable marea negra que despois foi real. E, sobre todo, no meu caso, pois tiña información de algúns amigos que vivían aquí en Galicia.
Entón, como non me podía estar quieta en ese contexto, pois decidín chegar a Galicia. Estuve limpando en praias de Ferrol, en Corrubedo, e despois cheguei a Fisterra e xa me quedei alí durante 5 meses limpando. Decir que quería lembrar, sobre todo, a toda a xente que abarrotamos a costa nese intento de rebeldía de maneira individual, porque sin ningún tipo de coordinación, no, miles de personas que ante a inoperancia e a pasividade das administracións, pois nos ofrecimos masivamente para colaborar nas tarefas de limpeza e tamén de axuda en todo tipo de traballos. Quedarnos ca idea de que o voluntariado foi exclusivamente de xente de fora é un erro, porque tamén hubo moitísimo voluntariado en gallego e moitísimas mulleres gallegas que chegaban ali, quedaban nas pontes, quedaban os fins de semana, volvían aos seus traballos e os seus estudos durante a semana e regresaban o seguinte fin de semana a seguir limpando, porque aquilo non remataba nunca. Era unha marea negra detrás de outra marea negra. Bueno, é difícil un pouco falar de isto, porque levo moitos días recordando e outra vez rememorando todo, e, bueno, a veces me costa. Tranquila, Soliña. Bueno, decir que para nós... É unha campeona. Botoulle un par de huevos a vida. Bueno, de ovarios. Recalcar que hubo unha resposta comunitaria da sociedade civil e que viñemos a limpar. Nos organizamos por nós mesmas, que reivindicamos, denunciamos, estuvimos informando o resto da xente que se achegaba, incluso a de aquí, que apoiamos a toda esa xente e que había xente que non podía ir a limpar, pero que se achegaban canda nós á praia e nos achegaban esa calidez humana que tamén necesitábamos. Trouxen, porque, bueno, aparte de falar do que pasou 20 anos pois creo que é importante falar destes 20 anos despois. Trouxen unhas pequenas fotos, eu, bueno, non son moi boa facendo estas presentacións maravillosas, pero creo que con estas fotiños se va a ver de forma sinxela. Aí. Gracias. Porque 20 anos despois da miña trayectoria como voluntariada que creí que deixaba no pasado, pois despois establecíme aquí a vivir na costa. Eu cheguei a Fisterra, quedeime ali, iba para 15 días e levo 20 anos. Xa tiven familia polo medio, tiven que integrarme un pouco no entorno. Eu era unha ignorante total do que representaba ali o sector marisqueiro, o sector pesqueiro. Despois de estudiar moito, pois, bueno, ahora xa podo decir que sei algo máis. Pero o que nunca deixei foi de acudir a estes espazos, non? As praias que limpara e as praias que despois me daban a enerxía para seguir facendo o traballo que sigo facendo. E hoxe en día eu vexo que hai unha falta de rigor e de respeto total polo medio, que daquela aprendimos moito e hubo moita concienciación, pero hoxe en día prácticamente non o ponemos sabemos moito, pero non o demostramos, non o ponemos en práctica, porque abanderamos a cultura da turistificación, unha turistificación ameazante dos espacios naturais como estes que
que visito a diario. Así a simple vista vemos que todo é maravilloso, hai unhas estampas impresionantes, ¿no? Pero se nos fixamos un poquinho máis e vamos a sitios un pouco máis concretos, pois vemos que en certa medida hai un Prestige silencioso e que nin sequera... Non é o meu, que nin sequera, este Prestige silencioso que nin sequera a Red Natura 2000 supo parar a tempo. E esta forma de interactuar co noso entorno, pois ao final acaba por engullir todo ese maravilloso paisaxe e toda esa enerxía que queremos levarnos cando vimos a estos lugares, ¿no? Entón eu creo que 20 anos despois temos que mirar atrás para sentirnos fortes, pero para sentirnos fortes como comunidade, pero sin deixar desvaecer a conciencia polo cuidado do propio, do noso patrimonio, porque o patrimonio en realidade é de todos e de todas, e iso é o que importa resguardar. Hoxe podemos atopar estampas como esta en moitas praias, en moitas boleiras. Quere decir que o chapapote, o piche está aí para lembrarnos o que pasou, e que non fomos quen tampouco de limpar todo e de quitar todo. E que é difícil, porque eu que percorro as praias asiduamente, pois atópalo por todos os lados. Incluso chega, bueno, pois en esta forma de galletas que recollimos en pouco máis dunha hora da praia do Rostro. E que estos son imágenes reais e actuais tamén. Cada vez que hai un temporal na costa, pois o mar devolve todo o que nós mesmos tiramos en él, ¿no? Creo que 20 anos despois, persoalmente, e despois da desgracia que tiñou de negro toda esta costa e o noso ánimo tamén, foi para traer de volta a dignidade, como ben dixechedes vos, no? A terra e ao mar. Pero, en realidade, o legado que lle estamos deixando ás novas xeracións é este. Porque xa chapapote vese pouco, pero isto que é un derivado do chapapote vese a diario, en toda a costa. Incluso a pesar das limpezas que hai por parte dos concellos cando veñen as brigadas no verán, ¿no? Que para, bueno, lavar un pouco a cara aos concellos para a época turística. E isto é o que nos atopamos. Podemos baixar a esta praia que está aquí debaixo, a praia do Lago, Lourido, perdón, e atopar isto. Son fotos de hai unha semana. Porque en realidade se estuvo falando agora da manipulación que había en pasado, ¿no? En aqueles 20 anos, pero é que hoxe en realidade tamén existe esa manipulación, porque nunca sacamos todo isto. Eu me dedico a sacalo, a fotografiar praias maravillosas, pero a fotografiar tamén todo o que hai, o que non queremos ver, e por suposto despois a limpalo. É moito o que atopamos. Como mariscadora, bueno, e despois do que pasou no Prestige, pois creo que vendo agora, despois, 20 anos, despois e traballando no mesmo gremio, creo que alén das axudas, hubo pouco máis o que lle deron a xente que non podía en aqueles momentos traballar, ¿no? Porque primou substituir ese modelo por un novo enfocado todo o sector turístico. E creo que o longo acabará co patrimonio todo cultural, ata físico, porque se vai destruindo en aras de crear outro tipo de estructuras e de superpoboar os espacios naturais
e que é o que leva a isto que estades vendo. Nós, cando traballaba de voluntaria, fomos a todas as manifestaciones culturais que hubo, non só a berrar na Praza do Obradoiro, fomos a Coruña, fomos a Carballo, fomos a Vimianzo, fomos a todos os lugares, viñemos a Musía moitísimas veces tamén, e nos movimos dunha maneira tamén social, socializamos moito porque nos facía falta non solamente facer eses traballos, sino que nos facía falta calor humano e seguir e tener, ¿no?, ese apoio de que de verdade estábamos facendo ben. Incluso fomos a Madrid e levamos chapapote a Madrid e as fundas do día anterior de manchadas co sudor propio do noso traballo tamén. E deixamos ese chapapote ali en Madrid, levamos bastante, en varios vasos o repartimos, ensuciámoslle todo o seu medio, como a eles ensuciaron o noso, o voso, ¿no? E simplemente para ver si de verdade serían capaces de sacar os seus zapatos e das súas alfombras. E van a rematar xa falando das mulleres, que falo de último, pero non porque sexa menos importante, sino porque se lembra pouco as mulleres con mayúsculas, ¿no?, que fai 20 anos puseron as botas no lume, deron de comer e nos quentaron os fríos dos temporais que cada unha de nós estaba lidiando en aquel recuncho da praia, ¿no? E tamén quería, se me permites, Milucho, darche as gracias por invitarme e por ter esta iniciativa, e tamén me gustaría que si en algún momento se repitira, pues que se vera que 20 anos despois hai unha falta de visibilidade femenina en todos os aspectos. Porque eu non creo en paridades forzosas, pero molestan tamén as disparidades injustas, non? Nada máis. Moitas gracias por escoitarme. Sole Méndez é unha galega de Cabo de Gata, así como Sven é un galego de Alemania. Sven, que fai que deixes todo o teu pasado e que te afinques aquí na Costa da Morte? Abrimos con isto a rolda de preguntas, se queredes participar, e unha pequena tertulia entre todos estes participantes. Rompo eu o xeo. Que fixo que te desligaras do teu pasado e te afincaras aquí na nosa terra? Micrófono. Pues yo creo que principalmente el bienestar que tengo en Carnota, que ahora estoy en Carnota, pero son los paisajes, el mundo que existe aquí. Esto viene de un punto que también tuvo importancia con el voluntariado. Cuando se terminó el voluntariado oficial, pues en este grupo de voluntario libre dedicamos una parte del día a lo negro, a lo oscuro, al trabajo, a lo duro, el chapapote, pero después buscamos el equilibrio en la naturaleza, en los montes, el Monte Pindo tenemos ahí, buscamos la positividad, la luz, el bienestar. Y de esas experiencias de conocer lo positivo de Galicia, pues con el tiempo, bueno, se me quedó grabado, no sé quién vive aquí, supongo que conoce la sensación de tener recuerdos que quedan ahí quemados con la luz del verano o del invierno y no te sale más de la cabeza. Un voluntario me escribió una semana después de marchar de nuestra casa: mira, me quedó tan grabado
ese día, esta situación, no me puedes mandar alguna foto. Eso me dejó quedar aquí y en conjunto, claro, con las personas, las actividades que hacíamos más adelante, las limpiezas de plástico hoy en día que hacemos y 1000 cosas más, que el corazón quedó aquí y se siente bien. Se te responde a la pregunta. Abrimos o círculo, preguntade quen queirades, eu sigo. Falamos de que aquí hai moitos fillos do Prestige, de feito que estemos aquí no Parador non deixa de ser non é unha casualidade, é que o Parador da Costa da Morte tamén é fillo do Prestige, un fillo que tardou moito máis en nacer do que era esperado, porque abriu 18 anos despois. Menos mal que non era o que nos iba a solucionar o problema, e o problema solucionámoslo boamente como pudemos entre todos nós. Pero hai máis fillas do Prestige aquí, e concretamente unha que se chama Alegría Fisterra. Sí. Sole, contanos, se o teu arraigo non é só emocional, sino que a tua filla nacera aquí, supoño que tamén marcache un punto importante da túa vida, non? Un punto xeográfico. Sí, bueno, ela chamase Alegría porque en realidade era o berro do voluntariado, grupo de voluntariado no que eu estaba metida. Era a forma de animarnos día tras día despois de volver da praia coa satisfacción de ter un traballo ben feito, e o día seguinte cando volvías estaba outra vez igual e outra vez igual e outra vez igual día tras día. Entón eso, bueno, pues nos medraba un pouquiño a autoestima tamén, ¿no? E pensábamos que isto por moito que estemos aquí non nos vamos a sacar en na vida. Entón un galego pues un día dixo: Alegría, non pasa nada, aquí a cousa que a enderezala, ¿no? Como dice. E daquela, pues, nos pasábamos todo o día así, pues, limpábamos, pasaba algunha cousa ou viñámonos un pouco abaixo, era Alegría. E por eso despois a miña filla, que froito de se entrou aquí no tempo do Prestige, pues, se chama Alegría Fisterra. Debe ser a única no mundo que se chama Alegría. No, bueno, creo que agora hai outra nena, ¿sí? de unha rapaza unha muller de Fisterra que lle puso a súa nena tamén Alegría porque lle gustou moito. Pero non Alegría Fisterra, as dúas Alegría xuntas? Fisterra creo que non. Sí, de feito, hai unha cousa moi curiosa que decían, cando eu fun a inscribila no Rexistro Civil, chamaron ao Rexistro Civil da Coruña para preguntarlle se Fisterra se podía poner de nome, porque cando ela nació no 2003 había un libro onde se buscaban os nomes, se non estaba aí xa empezaban a dudar. No Rexistro Civil da Coruña dixeronlle que non era Fisterra, que era Finisterre, e eu decía, eu me niego a ponerlle a rapaza Alegría Finisterre. Bueno, falábamos fai un momentiño de que Nacho tamén ten unha nena froito de... Como viven os fillos son conscientes de que pasou algo que cambiou as vidas de todos nós e eles son fruto de todo isto? Eles impregnáronse de todas as historias. De feito, adquiriron non únicamente conciencia social, sino tamén medioambiental. Eu o que os podo contar é que a miña cativiña, Lucía, bueno, ahora xa ten 17, pero con 2 aniños xa iba pola playa dicíndome en medio catalán, medio galego: papá, a xente é moi porca, mira, vai deixando por aí as botellas, non? Xa o mamou desde cativa, non? Eu sigo preguntando, cando vexades unha man levantada, cedo vos a vos inmediatamente. Marcos, de Aba Films, moi sensibilizado con todo isto das catástrofes medioambientais, e moi vencellado tamén co mundo da sétimo arte, non? Pediríache que levantaras un pouquiño o volume, máis que nada para que quedara constancia e grabado no streaming. A ver, eu realmente non quero facer unha pregunta directa a nadie, o que pretendo é simplemente, fai 15 días tivemos unha conmemoración tamén de los Prestige dentro
ahora vendo tamén que aquí se están falando de aspectos moi persoais e moi interesantes, moi íntimos, moi experiencias humanas cargadas de sensibilidade. É que sabes a explicación a todo eso? Eu a sensación que teño 20 anos despois é a de estar metido nun conflito bélico donde se extreman as emocións. Outra, é o que hai. Me parece increíble que despois do tremendo batacazo do Prestige, de que aquí hubiese non sei cuántos miles, centos de miles de voluntarios de todo o mundo, que non se hubiese aproveitado esto desde o punto de vista evidentemente pola cara económica, que era que podía ter unhos resortes, e xa non digo para tapar, non me refiro a que o fixese políticamente para tapar a catástrofe, que simplemente levantando historias de amor, que hubiese aproveitado ese caudal que tiñamos para poder, a Costa da Morte estuvo no mundo en ese momento, efectivamente, pero eso pudo haberse prolongado perfectamente, ¿no? Y por outro lado, poner de manifesto que estaba dicindo a Gasol, que me parece interesantísimo todo ese camino, quero decir, como están as playas, o sea, resulta que a sociedade civil estamos repelindo outra vez a merda, quero decir, aí recollimos a merda de un barco que non tiña as condicións que tiña que usar un momento co tema do FIDAC, porque eso me parece unha cova de piratas, non entendo nada de eso, pero é que todos os plásticos que temos venen de algún sitio, quer decir, eu non fabrico plásticos, hai quen fabrica plásticos e que se fai millonario fabricando plásticos. Por que a sociedade civil, as sociedades avanzadas, as sociedades democráticas non conseguimos todavía que haya responsables de todo este tipo de cousas que ao final fagan algo? Por eso que non teníamos que ser nós directamente os que teníamos que baixar as playas, as mariscadoras, etc., a facer un traballo que non é o que tenían que facer, o están facendo porque non queda outra remedio, é así, claro. Simplemente Nos fixemos tantas e tantas cousas que hasta lle puxemos un nome ben fermoso a todas esas cousas que nos tira o mar, que son crevas, non? Que aínda así podemos dar unha segunda vida, mira, se somos respetuosos, que lle damos unha segunda vida e facemos cousas artísticas, reciclaxe e tantas cousas, non? Milucho. A mí o que a fío do que di Marcos, non? Creo que efectivamente tampouco é cuestión de descargar responsabilidades sobre non sei quen. Creo que todos, pero absolutamente todos, somos responsables de algo do que aparece a diario nas praias. O sea, todos, algún día se nos escapou un plástico, algún día se nos escapou unha botella, ou a tiramos a propósito, e o comentaba a Yud na súa intervención, que non fai falta unha unidade didáctica, pero fai falta sensibilizar precisamente os máis cativos para que cando vexan algo que se está facendo de forma incorrecta, o fajan corrixir. Eu vou vos contar unha anécdota de xa hai uns cuantos anos, na praia, foi unha praia e resulta que esquecinme a bolsa, os residuos que levei para a praia, esquecime e deixei a bolsa na praia. Nesto que me dou conta no coche, volvín a buscala. E había un grupo de rapaces ali ao lado, e vírome, o meu coche queda ainda bastante longe, e me eran coñecidos, e tal. Digo, coño, e viñestes adredes buscar a bolsa. O sea, cando me tiñen que estar chamando a atención, porque resulta que eu deixaron a bolsa ali, que non estaba ali, e que a deixara eu, estáme casi sorprendidos, porque resulta que fora a buscar a bolsa. Aquí hai que darlle unha volta a isto, non? O sea, iso témolo que mamar, perdonade a expresión, pero mamarlo desde a escola. O sea, igual non é unha unidade didáctica que hai que dar, pero hai que dar un pouco de educación. Educación ambiental sí que é necesaria, non? En esa línea estás en outros países, máis ao norte, pois, se tú reciclas algo, premiante para reciclar. É dicir, eu eso entendo e eso hai que facer, pero sigo dicindo que detrás de todo eso hai unha inmensa industria que se fai de ouro con todo ese tipo de cuestións. Por que non hai certa responsabilidade en ese sentido? Por que un barco pode andar con un seguro que eu non podo andar con o meu coche? O sea, que non entendo. O sea, eu creo que aí é onde está precisamente
donde se debería poner encima da mesa a denuncia potente, o sea, que haya algo detrás de todo eso, o sea, que esas empresas tienen una responsabilidad. Si falamos tanto de responsabilidad social, ¿dónde está esa responsabilidad social? Non existe. Quedan Tamén é culpa de todos nós. Quedannos 5 é unha minutos culpa para rematar. do modelo social que estamos construindo entre todos, que non se engane ninguén. Eu son responsable tamén do que pasa. Eu quería tamén comentar que igual non o dixen antes, que en realidade todo isto que vedes, que traballo tamén de xente voluntaria, o noso colectivo percorre moitos lugares da costa e tamén traballamos con coles e con institutos, non? Pero as limpezas que se fan dunha maneira conmemorativa, un día, 2, 3 o ano, o Día dos Océanos, o Día do Medio Ambiente, que a veces coinciden a primeiros de verán, cando o mar xa levou todo ese liso que o mellor deixou durante os temporais do inverno. E nós insistimos sempre aos concellos, aos grupos, a xente, que esas accións na praia que se fagan sempre despois dos temporais. Porque aquí é moi fácil, o temporal traeche todo, ti o quitas e iso xa non volve ao mar. Sino, nunha das fotos estaba, pois hai liso que está percorrendo lugares da costa e liso tamén que nos chega internacional polo corredor de Fisterra. E que isto é, a parte da industria contaminante dos plásticos, tamén é unha parte moi grande do modelo de consumo que temos hoxe en día individualmente. E que a educación empeza na casa. A educación das novas xeracións empeza na casa. E despois, porque eles teñen moitísima información, pero se logo non teñen unha referencia na súa familia ou na xente que está ao seu redor desas boas prácticas, dificilmente todo o que aprenden a un clic ou na escola o van a poner en práctica. E que eu creo que necesitamos un pequeno decrecimiento en todo isto, volver atrás, plantearnos moitas cosas. E aparte de reutilizar ou de reciclar, é moi importante rexeitar, non seguir consumindo, non seguir en esta roda e reducir todo eso. Imos rematar o capítulo de intervención xa. Milucho, sí. Eu creo que non podíamos deixar hai aquí unha intervención pendente de Chisco tamén, solo sí. Unha cosa con respecto ao lixo, non? O lixo que se genera. E eu creo que tamén é de admirar o traballo que están facendo, Sole, Sven, Alicia, concretamente. Alicia está facendo un traballo moi interesante, que é o da recollida de crevas, facer arte. Eu creo que é algo que pode dar pé tamén a esa labor de sensibilización da que eu me refería antes, non? É importantísimo, eu non quería deixar pasar a oportunidade de agradecer o traballo que fai tanto Alicia como Sven neste caso, non? Chisco? Eu só quería facer un comentario desde unha perspectiva optimista, que quero ser optimista, pero vivimos o Prestige, eu creo que despois daquela experiencia debíamos ter as praias e o mar máis limpos do mundo e non os temos, somos descuidados neso, pero é que a mí o que me preocupa é que temos un problema no mar e temos un problema na terra, porque no ano 1980 ardían en Galicia máis de 120.000 hectáreas ao ano e creouse en Ourense un comité de defensa dos montes galegos. A mí sorprendeume que este verán creouse en Galicia un comité de defensa dos montes galegos 40 anos despois, porque sigue ardendo exactamente o mesmo que ardía entón, e arden lugares tan sensibles como o Courel, ou como os Ancares, ou como o Xistral, arde todo, é igual. Entón, que problema temos nós co espacio que habitamos para non ser capaces de aprender do Prestige a lección de ter todo como probablemente todos os voluntarios que viñeron quixeran que estivera, para non ser capaz de defender o noso bosque, non? Unha última intervención que leva levantando a man Ricardo García Mira aí un momentiño, por favor, en voz alta, si pode ser, para que se recolla no streaming. Sí, nada, solamente quería reforzar comentou Nacho, de que todo isto se construye socialmente, que exixe un nivel de corresponsabilidade grande, pero tamén un sistema estable de información que permita
estabilizar toda a información que se vai a manexar baixo a coordinación precisa dentro dun manual de resposta, ¿no? Que integre a cofradías, que integre a científicos, que integre a responsables de medios de comunicación para controlar e monitorizar, ¿no? Toda esa emerxencia de contribución social que contribuyen a crear unha creencia sobre o risco, a maneira en que hai que respetar. Esa é a función das ADLs en Cataluña. Esa é a función das ADLs en Cataluña. Sven, bueno, voume contradicir e vamos a fazer unha última intervención con Sven, porque é unha mágoa non escoitar en primeira persoa todas as súas experiencias. Ademais, Sven, sei que é un alemán respetuoso e vai a facelo moi curto a intervención. Alemán galego. Estoy escuchando aquí varios puntos. Me parece importante que nos demos cuenta que hay un problema de fondo de casi todo que estábamos hablando, igual plásticos como Prestige, el foil, muchas cosas, y es el consumismo, el consumo, la comodidad, está bien uno mismo, pero echa la porquería donde sea, o a África o al océano, aprovechando nosotros la fuerza de trabajo de los chinos o vietnameses. Creo que es el punto tal vez más importante de reflexionar, por qué estamos hoy en día tan contentos, tan cómodos para comportarnos así, siendo contentos y cómodos. ¿Qué necesidad hay? Tira las cosas al mar, se lo podemos tirar al contenedor. Marcos hizo en estas jornadas de documentales en Autes un pequeño documental también del Prestige, y a mí me impresionó la diferencia de atmósfera, de energía que había de aquello, todo el mundo protestando, una fuerza, una rabia de todo el pueblo, los mariscadores, de gente como Manuel Rivas y muchos más. Y hoy en día vivimos bien, estamos tranquilos. Era un contraste, o es un contraste muy grande. De aquello había fuerza y rabia. Hoy en día estamos todos cómodos, pero lo hacemos mal e igual. ¿Por qué? Pois con esa incógnita e con esa pregunta vamos a pechar esta mesa agora mesmo para a reflexión que dá todo isto. Por favor, un forte aplauso para todos estes protagonistas. E, bueno, voulles invitar que ocupen a súa localidade, porque agora vamos a participar da experiencia de outras persoas que a súa xenda non lles permitiu estar aquí hoxe, pero que querían dar o seu punto de vista, non? E querían participar activamente nestas xornadas que organiza Ecovacs, que de Economía e Administración Empresarial para a Sociedade. Estas xornadas que creo que deberíamos celebrar con máis frecuencia, porque sí que é verdade de que o temos aí latente no noso subconsciente e que a día de hoxe, aínda que iramos obvialo, forma parte da nosa vida, dun xeito ou de outro. Pois quixeron participar con todos nós, pois sen ir máis lonxe, Mercedes Milá, que é xornalista e presentadora. Recentemente fuille concedido o premio Jesús Hermida da Academia de Televisión e das Ciencias e das Artes do Audiovisual. Este premio recoñece a súa excepcional trayectoria como profesional e supo permanecer en pantalla e reinventarse con xéneros televisivos. A xornalista conta ademais con numerosos premios Ondas e Tepes de Ouro, e ela foi unha das responsables dese programa que se fixo aquí en directo desa noite que fixo Telecinco, e temos aquí pois a súa experiencia. Mercedes Milá. 20 años de aquel horror que tiñó de negro y marcó la vida de tanta gente. 20 años del Prestige, que parece justo lo contrario al nombre que llevaba ese barco,
que lo destruyó todo en las costas de Galicia. Recuerdo imágenes muy tremendas, como aves marcadas por el petróleo que no podían nadar, muchísima gente vestida de blanco para que se les viera y por mantener una uniformidad a la hora de ayudar y sacar la más cantidad posible de restos del petróleo. Recuerdo, por ejemplo, a Leticia Ortiz, compañera de televisión en ese momento, que estaba cubriendo la información, pero al mismo tiempo que la cubría, al mismo tiempo recogía también como podía ese petróleo asesino. Y yo hoy he hecho un ejercicio que ha sido irme a buscar qué ocurrió con la gente responsable de ese momento, qué ha sido de ellos, han pagado por lo que hicieron mal, todos, los responsables políticos, los responsables institucionales, los técnicos, todos. Y cuando lo he leído me he quedado muy triste, porque una vez más da igual que pase lo que pase, que no hay forma humana de que nadie con una responsabilidad de esas características acabe cumpliendo una condena. Yo envío a todos los gallegos, desde este río que tengo detrás, que es un río que demuestra cómo pasa el tiempo y lo rápido que pasa el tiempo, les envío un abrazo enorme, muy grande, cariñoso, afectuoso y muy solidario. Y poco más puedo hacer. Eso queda para vosotros. Luis Marco Marcos era coordinador de voluntarios e mándanos dende Valencia estas súas verbas. Bueno, buenos días. En primer lugar, quiero agradecer a los organizadores de esta jornada que se está celebrando en el día de hoy en el Parador de Musía, conmemorando 20 años desde la catástrofe del Prestige, allá en 2002. Y bueno, me comentaba la organización que querían una valoración, en este caso una reflexión relativa a cómo vivimos nosotros, yo que fui coordinador de más de 1.500 voluntarios desde Alicante, cómo vivimos aquellos días catastróficos en la Costa da Morte. Quería expresarles mi reconocimiento, en primer lugar, a todas las personas de Galicia que nos ayudaron en aquellos días a poder organizar, a poder vertebrar un voluntariado sin precedentes en la historia de nuestro país. Lo cierto y verdad es que se suele pensar que los más jóvenes pues son gente pasota, gente apática, gente que lo único que piensa es en el botellón. La sociedad española de 2002, los jóvenes españoles, los universitarios, pienso que representaron una forma de hacer y de ser solidaria, de ayudar a los que más lo necesitaban. En aquellos días tan catastróficos para Galicia, muchos jóvenes españoles nos movilizamos y nos organizamos de una manera, quizá, si se quiere, más profesional que se pudo organizar la administración pública. Es decir, a mi modo de ver, en aquellos días reaccionó con mucha más inteligencia, con mucha más capacidad la sociedad civil que lo hizo la clase política. La clase política estuvo en un momento determinado en una situación de bloqueo y fuimos la sociedad civil, junto con los marineros de Galicia, con las amas de casa de allí, con toda la sociedad gallega en su conjunto, los que de alguna manera llevamos mareas blancas por los monos de los voluntarios, que eran blancos, mareas blancas contra mareas negras. Hicimos un trabajo verdaderamente importante y que nos llenó de mucha satisfacción. Pues yo me encontraba, el día que ocurrieron los hechos, me encontraba en casa y la verdad es que cuando vi la televisión y lo que estaba ocurriendo en Galicia, pues muchas aves muertas, la costa gallega estaba completamente negra. Vi claramente que había que hacer algo, que había que ayudar a paliar esa situación. Entonces, ¿qué fue lo que hicimos? Lo que hicimos en primer lugar, hicimos una reunión en el Consejo de Alumnos de la Universidad y nos pusimos en contacto con las autoridades gallegas. Las autoridades gallegas nos dijeron que no hacía falta que fuéramos, o sea, nos ponían todo tipo de impedimentos para acudir y lo cierto y verdad
es que no habían en ese momento medios materiales para hacer frente a la catástrofe que se había venido, ¿no? Por lo tanto, ¿qué es lo que hicimos? Empezamos a organizar grupos de voluntarios. La verdad es que contamos con los bomberos de Alicante, contamos con muchos profesionales en el sector que nos asesoraron y organizamos 4 expediciones en total con un volumen de 1.500 voluntarios. Fuimos la Universidad Española que más voluntarios llevó a Galicia y eso se hizo precisamente porque fuimos capaces de organizar un voluntariado profesional. Un voluntariado profesional porque teníamos ese asesoramiento adecuado para poderlo realizar. Teníamos un jefe operativo, un jefe de logística, teníamos organizado prácticamente todos los protocolos de actuación, pero evidentemente lo que más nos preocupaba era la seguridad. La seguridad de tantos y tantas jóvenes que venían a colaborar, a solidarizarse, a comprometerse con Galicia en ese momento tan difícil. Y para nosotros el elemento esencial era la seguridad y por eso trabajamos en buscar las mejores mascarillas. Recuerdo que las mejores mascarillas las compramos a una empresa de Sevilla, que además cuando llegamos a Galicia con esas mascarillas parecía que veníamos de Marte, porque nadie había visto en Galicia una mascarilla como esa. Las botas, los equipos de seguridad, es decir, al final se hizo en muy poco tiempo, porque estamos hablando de 4 meses. Por desgracia, como en todo, cuando algo es mediático, tiene mucho apoyo, mucha participación, pero nosotros hicimos 2 expediciones en el momento más mediático, pero también seguimos haciéndolas después. Después de esas 4 expediciones, digamos, oficiales, seguimos yendo con pequeños grupos a Galicia a colaborar y la verdad es que lo hacíamos con una especial dificultad, porque uno de los problemas que teníamos era el alojamiento. Las 2 primeras expediciones estuvimos alojados en Vilagarcía de Arosa, que quiero aprovechar esta ocasión para conmemorar o para recordar al concejal Emilio Barreiro, que era el concejal de Protección Civil, que por desgracia hoy no está entre nosotros, falleció, pero al que quiero agradecer toda su ayuda a la Asociación de Amas de Casa de Vilagarcía de Arosa, que fueron quienes nos acogieron, y todos los días hacíamos 200 kilómetros para poder ayudar en la cofradía de Lira, en Carnota, que también pues quiero aprovechar para agradecer al que en aquel momento era el patrón mayor, Juan Manuel, a Milucho Louro, que está en esta jornada, que fue una de las personas que más nos ayudó para poder desarrollar nuestra actividad. Y evidentemente, hoy, 20 años después para mí, bueno, 20 años después que se me notan a las canas. Yo era un chico con el pelo completamente negro y ahora estoy con muchas canas y evidentemente es porque han pasado 20 años. Continuamos con máis intervencións, neste caso unha das persoas que tiña que participar nesto e que se disculpou porque era imposible, precisamente agora está en outras labouras, precisamente é Suso de Toro. Suso de Toro é escritor, autor do libro titulado Nunca Máis, que recolle as súas crónicas xornalistas escritas dende a costa galega sobre a catástrofe do Prestige, cedendo os dereitos de autor á plataforma que leva o mesmo nome que o libro. Suso de Toro, Premio Nacional de Narrativa en 2003, conta con numerosos recoñecementos na súa carreira literaria. No 2010 retirouse da súa labor como escritor para exercer como docente, pero recuperou a pluma tempo despois para agasallarnos con novas obras. Suso de Toro. Para min, o Prestige era algo que estaba nas noticias aqueles días, mas realmente empezou o domingo 17, cando desde a Vanguardia propóñenme que cubra a información do que está a acontecer na nosa costa. Eu pensaba que era un naufraxio máis, outra noticia triste, pero realmente aquilo tiña algo específico, e era que aquela realidade tan tremenda estaba a ser negada polo goberno. Cando eu cheguei a Muxía, foi o primeiro lugar onde acudín, encontrei aquel manto sobre o mar, aquela cousa tremenda, onde debía estar o mar estaba aquela cousa. Mollei a libreta, o caderno, no que facía os apuntamentos para a reportaxe, molleina no chapapote, mancheina, botou moito tempo, húmedo aínda aquel chapapote, e prometínme que había a contar aquelo, porque sabía desde o primeiro momento que tratábase dunha batalla pola verdade e que había que romper un cinturón
de ocultamento que nos estaban a facer. Afortunadamente, daquelas non había redes sociais, mas polo menos había os teléfonos móviles e os primeiros voluntarios que comezaron a chegar enviaban fotos ás súas familias e comezamos a romper entre unhas cousas e outras o muro que nos estaban a construir e no que nos querían encerrar. Non quixo deixar pasar tampouco a oportunidade para falar dos medios de comunicación e o seu papel durante esta catástrofe. Agora que van 20 anos, pódese contar, houbo presións desde a Moncloa para o periódico, houbo presións mesmo personais, a min, a miña casa, pero mantuvemos a continuidade e pudemos seguir facendo aquelas reportaxes case diarias que relataban a situación non só no mar, senón tamén na sociedade. E, bueno, penso que foi un momento moi duro, un desafío moi forte para o país, foi unha proba de resistencia da sociedade galega, e tamén hai que decir que reaccionou. Non reaccionou ben, desde logo, a administración, reaccionou pésimamente, pero a sociedade galega tivo que afrontar unha situación tremenda, que era que ao propio goberno que o debía protexer que o estaba traicionando. Foi unha situación realmente extrema. Pero, sin embargo, a sociedade galega reaccionou moi ben e eu síntome moi orgulloso do meu país naqueles días. A sociedade galega tirou de encima o medo e expresouse e foi capaz de modificar e de obligar ao goberno a enfrontar a realidade. Tarde e mal, pero conseguímolo. O Parlamento galego negouse, o Parlamento español negouse, tivemos que ir, nunca máis, tivo que ir a Bruxelas, e ali estivemos varias veces, representantes da pesca, do marisqueo, da cultura, e ali estivemos explicando, e ali conseguimos cousas, tanto para a navegación, como tamén para obrigar ao goberno a que tomase as medidas. Protagonismo tamén tiñan na sociedade civil as cociñeiras voluntarias do Prestige, que non só alimentaban o corpo, sino que tamén alimentaban a alma cos seus sonrisos. Un día un barquito con nombre equivocado navegaba por el mar, navegaba por la mar, cargadito de veneno, y a los peces les iba a regalar. Toma, toma, pececito. Estuvo paseando su lastre mortal, letal, y unos hombres sin cerebro lo querían apartar, y el barquito se apartió. En dos se partió el barquito, y el barquito se apartió. En dos se partió el barquito, y los cerdos armadores nos dejaron mucho chapapote, mucho chapapote, mucho chapapote, un montón de chapapote. La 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 la. Las olas batían y batían el alquitrán, y el barquito hundido no cesaba de botar correladas de veneno que a las playas llegaban sin parar. Toma, toma, pececito. Los pobres marineros no tenían que pescar, solo limpiar, y unos hombres sin cerebro lo querían ocultar, y el barquito se ocultó. En el fondo se quedó el barquito, y el barquito se ocultó. En el fondo se quedó el barquito, y los más incompetentes nos dejaron mucho chapapote, mucho chapapote, mucho chapapote, un montón de chapapote. De amor muy grande, pues nos han quedado amigos para siempre. Se comprobó que gracias a las personas las cosas se solucionan, no a los gobiernos. Nos movió una indignación que nos entraba cuando veíamos las noticias y creo que seguimos indignadas por 50.000 cosas, pero esperemos que eso no vuelva a pasar, nunca más. Nunca más, nunca más. Manolo Rivas, xornalista e escritor, foi socio fundador de Greenpeace en España. Durante o desastre do Prestige participou na creación da plataforma cidadá Nunca Máis.
Anteriormente, no 81, participara na expedición dos pesqueiros Xurelo á fosa atlántica onde se verquían residuos radioactivos coa intención de denunciar esta situación ante a Organización Marítima Internacional. Rivas é o encargado do prólogo do libro Desprestige, el ocaso del PP ante a maior catástrofe ambiental en España, do xornalista Gustavo Catalán Deus, e conta con numerosos recoñecementos á súa obra literaria, e tiña que estar aquí hoxe. Os acontecementos históricos hai que conxugalos nun tempo de presente recordado. E por iso falamos tanto do Prestige 20 anos despois, dunha catástrofe inmensa, pero sobre todo falamos dunha revolución positiva, ecolóxica, de axuda mutua, solidaria, de man común. Nunca máis foi a chave desa revolución que abaneou as conciencias na Galiza e no mundo. Moveuse o silencio. O pobo puido máis que o desgoberno. O acento da verdade puido máis que as mentiras. Nunca máis é unha memoria activa, a dese civismo ecolóxico expresado con excitación creativa. Esa é, hoxe, a mellor identidade de Galicia. Juan Pedro Valentín, xornalista, no 99 foi nomeado como director de informativos de Telecinco e durante esta etapa desenvolveu unha labor especialmente intensa na cobertura da catástrofe do Prestige. En 2003 este traballo foi recoñecido cun premio Ondas para os informativos que Juan Pedro Valentín afrontaba. Despois deixou o grupo Mediaset e agora volve a estar de novo no grupo Mediaset. Juan Pedro Valentín. Hola, muy buenos días a todos. Muchas gracias por invitarme a este encuentro para recordar lo que fueron los vertidos, la catástrofe del Prestige, hace ya ni más ni menos que 20 años. Hay que ver, la verdad es que uno echa la vista atrás y no parece que sea tanto. Bueno, yo quiero hacer una reseña de cómo vivimos nosotros. En aquel momento yo era director de los informativos de Telecinco. Ahora he vuelto otra vez a la misma cadena y ahí seguimos. ¿Cómo vivimos aquellos días? Porque yo creo que fueron días, desde el punto de vista informativo, muy complicados, pero también muy satisfactorios. Primero, gracias al trabajo que hicieron todos nuestros periodistas que fueron allí, enviados especiales, y sobre todo la gente que trabajaba allí, que sigue trabajando en la delegación de Galicia. Segundo, porque nosotros, tuvimos noticia de los primeros vertidos al poco de que se produjera la rotura del barco, y nos llamaron las buenas gentes de Muxía, gente con la que yo tenía un contacto y que me llamaban y me decían, por favor, hacernos caso, porque nunca nos hacen caso. Yo adquirí ese compromiso, teníamos que hacer caso a la gente de la Costa da Morte, porque realmente nosotros estábamos viendo que se intentaba minimizar algo que era bastante importante. Por eso mandamos a nuestros periodistas, estuvimos haciendo conexiones desde allí, estuvimos viendo cómo entraba el chapapote por Muxía, cómo, recuerdo perfectamente, hasta las farolas cercanas a la costa estaban manchadas del petróleo, y en aquel momento, la verdad, sufrimos mucha presión, porque nos decían que estábamos magnificando una situación que no era verdad, que no había marea negra, que éramos unos exagerados, y bueno, nosotros nos mantuvimos. La verdad es que fueron días bastante complicados. El gobierno, yo creo que todos lo sabéis, el gobierno tanto gallego como el gobierno central lo negaban, y desde el punto de vista mediático nosotros nos encontramos con que muchísimos medios de comunicación lo minimizaban o intentaban incluso negar que hubiese realmente una marea. Hasta el punto de que en Televisión Española y en Antena 3 prácticamente no daban nada mientras nosotros estábamos allí. Hubo un momento en el que fue el rey a
a visitar la Costa da Morte, fueron para allá. Entonces yo decidí que haríamos los informativos desde allí, porque claro, si iba el rey a ver lo que había ocurrido, no el presidente del gobierno, fue el vicepresidente Mariano Rajoy con él, pues si iba el rey, era lógico que nosotros fuésemos también, ¿no? Con lo cual fuimos para allá para darle ese realce. Hicimos los informativos desde allí, creo recordar que fuimos los únicos que mandamos a los presentadores, y nos quedamos un día más cuando todos me dijeron que nos volviéramos, porque empezó a entrar el chapapote por las Rías Baixas. Todo el mundo decía que el gran drama sería que entrase en las Rías Baixas. Ya no importaba lo de la Costa da Morte, pero el drama que podía suponer que entrara en las Rías Baixas para el marisqueo y para el turismo podía ser muy grande. Y efectivamente empezó a entrar. Y hubo un momento en el que todo cambió. Ese momento fue cuando una televisión portuguesa grabó a unos pescadores que estaban saliendo a recoger el chapapote. Nosotros recuerdo que Hilario Pino se montó en un barco y enseñó cómo lo recogían. Pues hubo un momento en el que la gente reventó y empezó a quejarse a una persona de la administración de por qué no ponían medios y que dónde estaban las barreras. Esa imagen yo creo que dio la vuelta al mundo. Televisión Española abrió ese día con ello y ahí cambió la situación. Resulta que los medios que hasta ahora lo habían negado se pusieron al frente de la manifestación, el gobierno pasó a decir que aquello era tremendo, pasó a mandar muchísimos medios, pasó a mandar al ejército. En aquel momento ya se había producido aquella marea blanca de gente, de voluntarios que se fueron a limpiar toda la costa, y parece que en ese momento yo, fíjate, recuerdo perfectamente algo que de alguna manera me llenaba de orgullo, pero por otra me entristecía, y es que a la gente de allí preguntaba a los periodistas: ¿tú de dónde eres? Y si decían que eran de Informativos Telecinco, les abrían las puertas, y si decían que eran de algunos otros medios, se las cerraban. Hasta ese punto llegó la tensión que se vivió en Galicia. Yo creo que vosotros lo sabéis mejor que nadie, y nosotros creo que en aquel momento hicimos lo que debíamos hacer, sinceramente, lo que debíamos hacer, que era contar lo que estaba pasando de verdad. Y era algo innegable, era tan innegable que yo siempre recuerdo que el presidente del gobierno de España, José María Aznar, dijo, cuando ya todo terminó, que había sido la mayor catástrofe ecológica de la historia de España. Lo que pasa es que eso se dijo al final. Al principio algunos lo advertíamos, pero nos señalaban o nos decían que éramos unos agoreros. Al final fue lo que pasó y era algo innegable. La verdad se abrió camino. Muchas gracias. Un abrazo. O xornalista e escritor Xosé Manuel Pereiro, autor da obra Prestige, tal como foi, tal como fomos, do 2014, nese libro narra a catástrofe con doses de humor, desde a traxicomedia da xestión do desastre hasta os delirios de grandeza das solucións políticas ante a inminente catástrofe, segundo as súas propias palabras. Con esta temática tamén fui galardoado cun premio Maestro Mateo da Academia Galega do Audiovisual como guionista e director do documental titulado Prestige, tal como fuimos. A día de hoxe non pode estar connosco porque precisamente está en laburas de presentación de un último traballo que é Chapapote, que é un libro coral que está presentando estes días, pero quixo tamén acompañarnos. Xosé Manuel Pereiro. O do Prestige eu penso que foi unha catástrofe especial de todas as que ocurriron en Galicia e en xeral de todos os vertidos de hidrocarburos, porque foi, como se soe dicir, un accidente convertido en catástrofe. Houve unha medida que se tomou de maneira unipersoal, sin ningún tipo de contraste, sin ningún tipo de debate, que foi afastar o buque. Tomouse as 2 horas de que fendera o casco, non? E depois, a partir de aí, foi todo unha fuxida cara adiante para xustificar o que se decidira naquel momento, non? Tamén foi unha catástrofe especial porque provocou unha reacción social completamente novedosa. Unha reacción social tanto na sociedade galega, en Galicia, que considerou que se lle estaba, por así decirlo, tomando o pelo, que quedaba completamente ao marxe daquel problema, e tamén unha conmoción social fora, non só
no resto do Estado, sino en Europa e no mundo, porque houve, digamos, dosis de xenerosidade increíbles a hora de intentar paliar o problema. Eu sempre poño o mesmo exemplo de como os dous personaxes máis top naquel momento, o Papa e George Bush, dixeron naqueles días nunca máis. Non quixo deixar pasar a ocasión tamén, como periodista, xornalista que é, de dar a súa opinión dos medios de comunicación. Dentro da mala xestión, en xeral, eu penso que a peor, con todo, foi a da información. Quer dicir, tiña en principio o que había que ter, un portavoz, nada máis e nada menos que Arsenio Fernández de Mesa, e despois o vicepresidente portavoz, Mariano Rajoy, pero non podes intentar ocultar a realidade cando a realidade está aos pés de todo o mundo, non? Daban, digamos, moita información moi calculada, moi controlada, pero ao mesmo tempo tamén foi a primeira crise que tuvo en conta Internet. Quer dizer, mediante Internet os xornalistas podían acceder a outras fontes distintas e, aínda que daquela non había redes sociais, non había hashtag, non había Twitter, viral era un termo exclusivamente médico, para a contestación si funcionou moi ben o que eran as ferramentas daquela, que eran os SMS e as listas de correos. Poderíamos estar así días, meses, anos escoitando declaracións de xente máis ou menos coñecida, máis popular, con tanto éxito, ao mellor, no mundo da comunicación. Escollemos estes, porque sí que é certo de que non tuvemos tamén un tempo limitado e tamén temos un tempo limitado para reproducilo. Sen dúbida, non temos nin a menor dúbida de que habería moitísima máis xente que querería dar a súa testemunha e colaborar activamente con todo isto. Pero, bueno, sí que é certo de que van 20 anos, isto continúa e eu creo que daqui nun futuro non moi lonxano continuaremos con esta serie de actividades porque o Prestige forma parte xa da nosa vida e temos que aprender a convivir con ela desde o punto de vista emocional, social e xeográficamente, porque as playas están aí, todo eso que vimos totalmente cheo de chapapote, pois, bueno, a día de hoxe xa está noutra situación, afortunadamente, pero non estamos libres. E iso quizáis é o que máis nos atemoriza a todos de que isto poda volver a pasar, non? Rematamos este turno de intervencións con Iñaki Gabilondo. Iñaki Gabilondo pouco podemos decir, simplemente unhas reseñas, non? De todo coñecidos por todos os seus anos de carreira no mundo da comunicación, Iñaki Gabilondo é tamén un dos xornalistas máis laureados da súa profesión e conta con diferentes recoñecementos como o Premio Ortega Gasset e Gasset de Radio. Premios Ondas numerosos, doutor honoris causa por diferentes universidades españolas. Afortunadamente, unha das persoas que creo máis respetables deste país e que cando el fala todos escoitamos. Iñaki Gabilondo remata con este turno de intervencións. 20 años después de la catástrofe del Prestige, queda la memoria del horror, la memoria de la indignación y la memoria de la emoción. La memoria del horror por el estrago medioambiental de dimensiones extraordinarias, incluso al máximo nivel internacional, de irritación como consecuencia de la gran cantidad de escamoteos que se produjeron durante toda la investigación y durante todo el proceso hasta llegar al juicio, un juicio que finalmente pues no llevó a nadie a la cárcel y nadie asumió responsabilidades civiles. Asistimos a un verdadero escándalo de las autoridades lavándose las manos, quitándose de medio y tratando de alejar lo antes posible al barco de la costa. La voluntad de toda la fuerza política de esconderse fue uno de los asuntos que yo recuerdo con más irritación a lo largo de toda mi vida, y junto a eso la emoción de la movilización extraordinaria y solidaria de decenas de miles, algunos dicen cientos de miles de personas que de Galicia, de fuera de Galicia, incluso de fuera de España, hicieron una extraordinaria demostración de solidaridad, como digo, y de respeto por la naturaleza, una llamada de atención
que no sé si el mundo ha recibido de verdad. El nunca más es, desde luego, el gran lema, y ojalá estuviera bien vivo, puesto que todavía, no aclaradas tantas circunstancias, tenemos derecho a temer por los riesgos que todavía se pueden suceder. Todavía un porcentaje altísimo de los buques que navegan por las aguas marítimas de Europa pasan por las costas de Galicia. Son 40.000 barcos al año, un tercio de ellos transportan mercancías peligrosas. El hecho de que no se aclarara lo que entonces ocurrió, tratando de buscar en el capitán Mangauras el chivo expiatorio final, nos ha dejado muy mal sabor de boca. Por fortuna, el gran sabor de boca de la movilización ciudadana y la esperanza de que Galicia haya recuperado definitivamente el estado de salud de sus aguas. Algunos en el mundo del ecologismo lo dudan, las autoridades creen que sí. Nosotros deseamos que en efecto todo eso haya pasado, pero desde luego necesitamos que nunca más se vuelva a agitar como advertencia y como señal movilizadora, puesto que los riesgos continúan. Bos días a todos. Aperta, forte. Iñaki Gabilondo pecha este turno e agora abrimos o turno de conclusións para os que Albino Prada estivo tomando nota durante todo este tempo, prestando moita atención a todas as intervencións e nos vai a ilustrar coas súas palabras e con estas reflexións e conclusións. Albino, por favor, acompáñenos. Deduzo que polo que non dice o presentador son máis conocido que Iñaki Gabilondo, o cual non pode ser. Economista, é vostede economista, creo que o dixe, non? Sí, é profesor da Universidade de Vigo. Gracias. Bos días a todos. Gracias a María por convidarme, porque xa che dixen que era como... Para min foi unha satisfacción ver que pasei o testigo, por así decilo, de cousas que se fixeron ao comenzo no ano 2002 sobre o Prestige, e conseguiches con esa casualidade que contaches colocar o nivel de reflexión e o nivel do traballo académico nun punto no que outros antes non fomos capaces. Eu traballei no ano 2002, 2003, 2004. Por un lado, para o Consello da Cultura Galega, trouxemos xente de Alaska, xente de Francia, e fixemos un informe. Traballei para o Consello Económico Social de Galicia, donde fixemos outro informe de avaliación de danos. En aquel caso tuven incluso o privilexio de conocer algúns dos persoeiros, en fin, desta farsa, en este caso Rodolfo Martín Villa, que por alá pasou. Tuven tamén a oportunidade de contar todo eso no Congreso, na Comisión de Investigación do Congreso dos Diputados, polo que circulaba, e isto non deixa de ser unha casualidade significativa, Arsenio Fernández de Mesa, e incluso tuve a ocasión de decir algo que hoxe vou a repetir aquí, desgraciadamente, 20 anos máis tarde, vou a repetir aquí, tendo diante a José Luis Rodríguez Zapatero e dándome conta de que aquel cerebro non estaba recollendo para nada. Con estes preámbulos, 4 preguntas e prometo non ocupar todo o tempo en principio. Que sabíamos no ano 2002 sobre os danos causados polas mareas negras? Bueno, sabíamos que tras das mareas negras do Exxon Valdez en Alaska, do ano 89, os Estados Unidos aprobaron a Oil Pollution Act no ano 1990, un ano máis tarde. Hai gobernos que cando se poñen en serio sobre algo, póñense en serio sobre algo. E en este caso Estados Unidos puxose en serio sobre este asunto. Eso que supuxo? Supuxo que ese fantasma que recorreu esta mañán esta sala continuamente deixou de recorrer as salas dos Estados Unidos. O FIDAC,
foi a primeira medida salirse do sistema do FIDAC. Foi a primeira medida, na medida en que les tiñan un mecanismo de protección medioambiental para os vertidos de hidrocarburos que establecía con bo criterio que si querían evitar, o seu do FIDAC chamase así por Fondo de Internacionais de Indemnización de Danos por Contaminación de Hidrocarburos. Levan vivindo nesto desde o ano 67. Os Estados Unidos consideraron con bo criterio que si querían evitar outras mareas de chapapote, o asegurador da carga tiña que pagar todos os danos sen límite algún, porque así, simplemente así, economía de mercado, tomaría boa conta de evitar os vertidos. Te vai ter que pagar con ese barco unha póliza de tal dimensión que mellor que non movo o barco do sitio, vamos. E para curarse en saúde, xa naquel momento, e antes de que se aprobara a lei, Exxon, era unha compañía legal conocida, claro, chegou a un acordo amistoso con xente de Alaska que veu logo aquí a Galicia a contarnos todo aquelo, por 1.000 millóns. Levaban xa anos xestionando 1.000 millóns de dólares para rexenerar os efectos do Exxon Valdez. Sabíamos que en Francia, no ano 99, se fora a pique o Erika, da compañía Total, tamén con nome, Exxon Total, e será en 2007 que se paguen 200 millóns polos danos estimados nun xuicio. Pero isto é moi importante, nin Francia, nin a Unión Europea, nin logo España, os gobernos, sucesivos gobernos españois, tomaron daquela decisión de sair do FIDAC, que apenas tiña un máximo, como se nos reiterou hoxe, de 200 millóns a escote, isto é importante, que pagan os operadores dos fósiles dos países membros. Os que andan no negocio pagan a escote. Teñen, polo tanto, unha especie de sindicato, polo cual permiten que as pólizas sean ruinosas, como acaba de decir. Non hai responsabilidade ilimitada do armador e do asegurador. Daquela, cando no ano 2002 apandamos coas mareas do Prestige, o FIDAC era, de facto, un sistema que favorecía a irresponsabilidade marítima, sigue o facendo, máis no caso de non haber compañías visibles como Exxon ou Total, claro. Por axentes comerciais do petróleo que a cada paso se moven na globalización de xeito casi invisible. Nomes que non vos sonarán de nada como Vitol, Trafigura, Glencore, son os grandes comercializadores hoxe dos hidrocarburos polo mundo. Aos que lle ven de perlas seguir no sistema do FIDAC, claro está. Estamos ante un truco neoliberal, de manual, para cando o mercado, estos que confían tanto o mercado, cando o mercado dos seguros se pon moi duro, moi impertinente. Se pon moi en serio. Segunda pregunta. Seguen 20 anos despois as mareas negras fora da Directiva Europea de Responsabilidade Ambiental, a directiva do ano 2004, 2 anos despois do Prestige. E da Lei Española do 2007, reformada no ano 2014. Leyes de responsabilidade ambiental. Pois nada que ver cos Estados Unidos. Foi unha posibilidade que na Directiva de Responsabilidade Ambiental da Unión Europea, caramba, un espacio económico desa envergadura, dixéramos, no, en isto vamos a imitar os Estados Unidos, nós tamén, así, fora do FIDAC e con este sistema. Non hubo maneira. A pesar de que no artículo 9.1 da directiva se dice que se sufragarán todos os costes dun dano ambiental, calquera que sea a súa cuantía, isto está moi ben, isto vale en general para casi todo, pero no artigo 4.2, algún lobby en Bruselas impuxo anexo 4, queda fora desto os danos debidos á contaminación por hidrocarburos, que para eso estamos nós do FIDAC que o facemos maravillosamente. Pechas o círculo. Pero isto é no ano 2004. E o mismo fai a transposición da legislación española do 2007 e do 2014 e todos os gobernos que pasaron por aí. Por lo tanto, estamos ante un xeito que ten o lobby fósil nuclear de evadirse da súa responsabilidade e desentenderse da maioría dos danos que poidan producir en grandes sinistros.
e así engordar os seus beneficios. Porque hai que engadir que igual como hai un anexo 4 para os hidrocarburos, hai un anexo 5 para todo o que teña que ver con nuclear. Aquí nos lavamos las manos e que venga papá Estado, que para eso somos tan neoliberales. Vale. Terceira pregunta. Con esta madeixa legal para responsabilidades ambientais, quanto pagaron os responsables do vertido do Prestige 20 anos despois dentro do FIDAC? Falou aquí o abogado dicindo menudo lío, verdad? Pois sí, e María ten a experiencia de primeira man. Evalúan entre 2.200 e 4.400 millóns no xuizo celebrado no 2013, coordinado por ela e por moita xente da comunidade científica. Pero o que se considera ahora mismo que pode ser recuperado, como moito, é 200 millóns, un 10%. Un 10%. Isto é un negocio rodado. Entre paréntesis, nós no ano 2003, e non é por poñerme ningunha medalla, María, pero na publicación do Consello da Cultura Galega, a horquilla decíamos 2.200, 3.400, pero hai que facelo ben, e fíxose despois ben, e dá esa horquilla, non? E por que é así? Porque no ámbito do FIDAC, se non hai responsabilidade penal, se non hai un tipo que estrella un barco a propósito e se demostra tal cousa, non hai responsabilidade civil, mentras que se fora dentro da directiva e da lei de responsabilidade ambiental, sempre habría esa responsabilidade civil e sería ilimitada. Como aquí tamén se dixo, o único que se avanzou, se isto é avanzar, é que no caso dun novo sinistro, o FIDAC podería chegar a pagar 1.000 millóns, é dicir, que podería chegar a pagar o 25% ou o 50% dos danos que hasta ahora temos estimados. Pero o que vou dicir a continuación é o máis importante. Pero este asunto non vai de porcentaxes. Este asunto non vai de euros. O miolo está en que con este sistema temos ao asegurador e ao armador cubertos por un sindicato de negociantes, sabendo que non farán fronte a todas as responsabilidades, que non teñen que aseguralas e que poden tomarse o asunto máis a lixeira que nos Estados Unidos. Ese é o miolo, que a lotería do chapapote de barcos zombis seguirá ao noso redor. E a cuarta e última pregunta, e con isto remato. Gustoume moito o que se dixo aquí, por a percebeira que estaba aquí, aquelo do chapapote, ela creo que chamou silencioso. Entón, digo eu, os riscos ambientais da economía fósil están a ser a cada paso menores. Bueno, os riscos visibles das mareas de chapapote, fuel, petróleo, seguen aí, porque entre o ano 85 e o ano 2020, os miles de millóns de toneladas que se moven no mundo se duplicaron, de 1,5 millóns a 3 miles de millóns. E os informes de Nacións Unidas e da Organización Marítima Internacional asumen que segue habendo unha lotería macabra de 3 grandes sinistros cada ano. A quen lle toque, eso está por ver, pero esa lotería sigue aí. Por lo tanto, evidentemente, algúns países temos máis boletos na lotería, de acordo, co que aquí acabo de explicar, FIDAC sí, FIDAC non. De acontecer un destes sinistros, de ter a mala sorte outra vez, e cun goberno competente, a marea negra será menor, e a marea branca social necesaria tamén será menor, pero a maior parte dos danos seguiremos a pagar os contribuintes, non nos quepa ninguna dúda, co incentivo perverso de que poden seguir alegremente circulando así. Pero, e con isto vou rematando, hai 20 anos e agora o maior, permanente e universal dano deste tráfico, máis aló do chapapote cíclico visible e da economía fósil que alimenta, é, por unha banda, o colapso climático derivado dos combustibles fósiles, que está a ser xa irreversible, segundo a comunidade científica. Este é un segundo chapapote invisible e permanente.
E, por outra parte, o colapso social, outro chapapote invisible permanente, en forma, hoxe, de inflación e de recesión que agora mesmo está a provocar a escala mundial. Son tres moi poderosas razóns para rachar con todos os chapapotes do sistema fósil nuclear, marítimo, climático e económico-social. Porque son recursos enerxéticos que non temos e teñen que vir de moi lonxe, porque son altamente contaminantes nun accidente e no seu uso, e porque nos fan vulnerables a mercados que están fora do noso control. E podemos rachar. Temos intelixencia social colectiva, demostrouno nunca máis. Non nos fai falta moita intelixencia artificial para isto. Podemos rachar, porque contamos con enerxías limpas e renovables con moito percorrido por diante si non as xestionan, e este condicional é moi importante, como ven sucedendo dende os Rockefeller, os mesmos depredadores desas enerxías, claro está. Non poden xestionar a transición enerxética, non a poden pilotar os mesmos que son os herdeiros naturais dos Rockefeller. Por eso, acababa moi ben, Iñaki, precisamos unha marea branca de nunca máis contra estos tres chapapotes, hoxe máis que nunca, xogando cas palabras. Isto é todo o que quería contarvos como resumen a miña maneira. Tempo agora de despedida xa, non? E é unha mágoa, porque con esta mañán eu creo que polo menos deixamos a nosa satisfacción de saber que estamos aportando para que isto non se esqueza nunca, e isto debemos yo fundamentalmente a Ecovas, Economía e Administración Empresarial para a Sociedade, e para ese centro de investigación universitario integrado por persoal investigador das tres universidades galegas que colaboraron aquí directamente, Carmen Rey e Cristina Vázquez, e tamén Pablo Escourido e Anxio Miranda, que fixo posible dende o punto de vista técnico e da empresa From Maestrín. Tamén agradecerlle a Julio Castro Marcote, de Paradores, a súa predisposición e disponibilidade total para que este fillo do Prestige estuvera participando activamente hoxe aquí nesta iniciativa. Tamén a Emilio Louro de Milucho, de Fresco e del Mar, esa deriva sempre relacionada co mundo do mar, pero agora como empresa dando ya a posibilidade e a oportunidade a todo o mundo que disfrute e coman os nosos produtos da Costa da Morte dunha pesca artesanal que vos facedes chegar a todos os puntos de toda a xeografía, todas as latitudes da xeografía de España. Eso tamén é un luxo. E tamén a Pastor Lorenzo por facilitarnos o documental que estivemos vendo Las voces del Prestige, que tamén foi premio Mestre Mateo, do cal Pastor Lorenzo é produtor executivo, e tamén as imaxes cedidas polo canle de televisión Telecinco do grupo Mediaset en España. Pola miña banda nada máis, eu simplemente agradecervos, xa sabedes que moitas veces a labora de moderación é un pouco ingrata polo que supón ir xogando cos tempos, pero doume cun canto nos dentes porque son 22 minutos e a 20 tiña que entrar en actuación musical. Por tanto, a partir de agora, a responsabilidade miña, que non quero seguir con ela no meu lombo, e invitar a Fernando Fraga, este gran virtuoso do acordeón, veciño de C, director da Escola de Música de C, e tamén, bueno, no seu pasado membro do grupo musical de Carlos Núñez e agora de Óscar Ibáñez, que nos vai a facer vivir outras sensacións emotivas maravillosas ao rededor da música. Un grande aplauso, por favor, para Fernando Fraga. Os moderadores temos que facer un pouquiño de todo.
Bueno, os que sodes uns clásicos dos concertos sabedes que a posta en escena sempre leva un pouco de tempo. Que protexían a... Nada, Anxo, non pasa nada. E nada, supoño que en breve xa o temos aquí entre bambalinas e xa temos connosco e me gustaría que o recibades con forte aplauso porque eu sei que o que lle ides dar despois vai ser máis grande logo de escoitalo e disfrutar das súas habilidades e do seu virtuosismo co mundo do acordeón. Fernando, onde estabas ti aquel día do Prestige? Porque ele é veciño da Costa da Morte. Non estás de loito desde aquela, non? Non digo como vas de negro. Bueno, con todos vos e coa confianza que teño con el, que é gran amigo, pois me permito eses chascarrillos. Fernando, que nos vas a ofrecer? Pois primeiro vou a tocar 3 cantos de pandeiro, 3 melodías tradicionais galegas que adaptei para o instrumento.
a todos, gracias María Lourido, hoxe por unhas horas, hoxe María Lourido, María Loureiro por organizar todo isto e facernos volver a revivir e emocionarnos con todo. Gracias.